Libro da xenealoxía de Xesús Cristo, fillo de David, fillo de Abraham. Abraham xerou a Isaac. Isaac xerou a Xacob. Xacob xerou a Xudá e máis os seus irmáns. Xudá de Tamar xerou a Pérez e máis a Zarán. Pérez xerou a Esrón. Esrón xerou a Arán. Arán xerou a Aminadab. Aminadab xerou a Naasón. Naasón xerou a Salmón. Salmón de Raab xerou a Booz. Booz de Rut xerou a Obed. Obed xerou a Ixé. Ixé xerou o rei David. David, da que foi muller de Urías, xerou a Salomón. Salomón xerou a Roboam. Roboam xerou a Abías. Abías xerou a Asá. Asá xerou a Ioxafat. Ioxafat xerou a Ioram. Ioram xerou a Ocías. Ocías xerou a Ioatán. Ioatán xerou a Acaz. Acaz xerou a Ezequías. Ezequías xerou a Menaxés. Menaxés xerou a Amón. Amón xerou a Ioxías. Ioxías xerou a Iconías e máis os seus irmáns en tempos da deportación a Babilonia. Despois da deportación a Babilonia, Iconías xerou a Xealtiel. Xealtiel xerou a Zerubabel. Zerubabel xerou a Abiud. Abiud xerou a Eliakim. Eliakim xerou a Asor. Asor xerou a Sadoc. Sadoc xerou a Aquim. Aquim xerou a Eliud. Eliud xerou a Elazar. Elazar xerou a Matán. Matán xerou a Xacob. Xacob xerou a Xosé, esposo de María, da que naceu Xesús, chamado Cristo. Foron, logo, 14 as xeracións desde Abraham ata David, 14 tamén desde David ata a deportación de Babilonia, e 14 desde a deportación de Babilonia ata Cristo. O nacemento de Xesús Cristo foi así: María, a súa nai, estaba prometida a Xosé, e antes de viviren xuntos apareceu ela embarazada por obra do Espírito Santo. His mother Mary was pledged to be married to Joseph, but before they came together, she was found to be with child through the Holy Spirit. Xosé, o seu prometido, home xusto, non a querendo aldraxar, decidiu repudiala secretamente. He had in mind to divorce her quietly. Tal era a súa resolución, cando o anxo do Señor se lle apareceu en soños, dicíndolle: Xosé, fillo de David, non repares en levar contigo a María, a túa prometida, que o que nela se concibiu é obra do Espírito Santo. Do not be afraid to take Mary home as your wife, because what is conceived in her is from the Holy Spirit. Dará a luz un fillo, e ti poñeráslle de nome Xesús, porque salvará o seu pobo de todos os seus pecados. Todo isto aconteceu para que se cumplise o que dixera o Señor por boca do profeta. Mirade, a Virxe concibirá e dará a luz un fillo, e poñeránlle de nome Emmanuel, que quere dicir Deus connosco. Acordou Xosé do seu soño, e fixo tal como lle mandara o anxo do Señor, levando consigo a súa prometida. E sen que a tocase, ela deu a luz un fillo. El púxolle de nome Xesús.
Xesús naceu en Belén de Xudea en tempos do rei Herodes. En isto os magos de Oriente chegaron a Xerusalén preguntando: Onde está o rei dos xudeus que acaba de nacer? Porque vimos saír a súa estrela alá no Oriente e vimos para lle rendermos homenaxe. Oindo isto, o rei Herodes alporizouse e con el toda Xerusalén. and all Jerusalem with him. Convocou a todos os sacerdotes e letrados do pobo para lles preguntar onde tiña que nacer o Mesías. He asked them where the Christ was to be born. Eles responderon, en Belén de Xudea, que así o deixou escrito o profeta. For this is what the prophet has written. E ti Belén, terra de Xudea, de ningún xeito esa máis pequena, entre as vilas de Xudea, que de ti ha saír o guía que será o pastor do meu pobo Israel. For out of you will come a ruler who will be shepherd of my people, Israel. Then Entón Herodes, ás agachadas, chamou aos magos para se informar ben de cando lles aparecera a estrela. the star had appeared. Logo mandounos a Belén, dicíndolles: Ide e informádevos ben do que hai dese neno, e unha vez que o atopedes, avisádeme, para ir eu tamén a lle render homenaxe. So that I too may go and worship him. Eles, despois de oíren o rei, puxéronse en camiño. On their way, E, velai, a estrela que viran saír no oriente foinos guiando ata se deter en riba de onde estaba o neno. place where the child was. Grande alegría sentiron ao veren saír de novo a estrela. E cando entraron na casa atoparon o neno con María, súa nai. Prostráronse e renderonlle homenaxe, logo, abrindo os seus tesouros, ofrecéronlle como regalo ouro, incenso e mirra. Presented him with gifts of gold and of incense and of myrrh. Logo, avisados en soños de que non volvesen por onde a Herodes, saíron para a súa terra por outro camiño. By another route. En canto se foron, un anxo do Señor apareceulle a Xosé en soños e díxolle: Érguete, colle o neno e máis a nai e fuxe para Exipto. He said, Non te movas de alí ata que eu te avise, porque Herodes vai buscar o neno para acabar con el. till I tell you, for Herod is going to search for the child to kill him. Xosé ergueuse, colleu o neno e máis a nai, pola noite e alá se foi para Exipto. Egypt, where he Alí permaneceu ata a morte de Herodes, cumpríndose así o que dixera o Señor por medio do profeta: Chamei o meu fillo para que saíse de Exipto. Egypt, I called my son. Daquela Herodes, decatándose de que fora burlado polos magos, incomodouse moito. E, botando contas polos datos dos magos, mandou matar a todos os nenos de 2 anos para baixo, de Belén e da bisbarra. Its vicinity, who were 2 years old and under, in accordance with the time he had learned from the Magi.
Daquela cumpriuse tamén o dito polo profeta Xeremías. Oiuse un berro en Rama, choros e moito lamento, era aquel que chora polos seus fillos, e non se quere consolar porque xa non existen. Rachel weeping for her children and refusing to be comforted because they are no more. En morrendo Herodes, o anxo do Señor apareceuselle en soños a Xosé en Exipto. E díxolle, érguete, colle o neno e máis a nai e volve para a terra de Israel, que xa morreron os que querían acabar co neno. For those who are trying to take the child's life are dead. Ergueuse Xosé e collendo o neno e máis a nai, foise para a terra de Israel. And went to the land of Israel. Pero, ao saber que Arquelao reinaba en Xudea, en lugar de seu pai, sentiu medo e non se atreveu a ir alá. Was afraid to go. Avisado en soños, marchou para a banda de Galilea, He withdrew to the district of Galilee, indo vivir a unha vila chamada Nazaret. called Nazareth. Cumpriuse así o que dixeran os profetas, que se chamaría Nazareno. The prophets. He will be called a Nazarene. Naqueles días apareceu Xoán Bautista no deserto, proclamando: Preaching in the desert of Judea and saying, Convertédevos, que xa chega o reino dos ceos. Kingdom of heaven is near. El era de quen dixera o profeta Isaías, unha voz clama no deserto, preparade o camiño do Señor, endereitade os seus vieiros. Prepare the way for the Lord. Make straight paths for him. Xoán ia vestido con pelos de camelo e cun cinguideiro de coiro no van, e mantíñase de saltóns e mel bravo. Around his waist. His food was locusts and wild honey. Ía onda el xente de Xerusalén, de toda Xudea e máis da banda do Xordán. And the whole region of the Jordan Confesaban os seus pecados e el bautizábos no Xordán. by him in the Jordan River. Como se decatara de que moitos fariseos e saduceos viñan a que os bautizase, díxolles, raza de víboras. Said to them, Quen vos ensinou a fuxir do castigo que está a chegar? Who warned you to flee from the coming wrath? Dade froitos dignos dunha verdadeira conversión. E non vos fagades ilusións dicindo entre vós, somos fillos de Abraham, porque vos aseguro que Deus pode sacar fillos de Abraham mesmo destas pedras. Raise up children for Abraham. Xa está a machada posta contra a raíz das árbores, e toda árbore que non dea froito cortarase e botarase ao lume. Will be cut down and thrown into the fire. Eu bautízovos con auga para que vos convertades. Pero o que ven detrás miña é máis forte ca min, e nin tan sequera son digno de lle levar as sandalias. Whose son El havos bautizar co Espírito Santo e con lume, will baptize you with the Holy Spirit and with fire. porque trae a forcada na man para limpar a súa eira e na hucha recoller o trigo e a queimar a palla nun lume que nunca se apaga. Gathering his wheat into the barn and burning up the chaff with unquenchable fire.
Entón apareceu Xesús, que viña desde Galilea ao Xordán, para que Xoán o bautizase. baptized by John. Xoán trataba de impedilo dicindo, como ves ti onda a min, se esti quen me tes que bautizar a min. Baptized by you. And do you come to me? Xesús respondeulle, deixa agora, pois convén que cumpramos a vontade de Deus. Xoán accedeu. Then John consented. Tan pronto como foi bautizado, Xesús saíu da auga. E velai que se abriron os ceos, e viu o Espírito de Deus baixar como unha pomba ata se pousar en riba del. And he saw the Spirit of God descending like a dove and lighting on him. E oíuse desde o ceo unha voz que dicía, este é o meu fillo benquerido, o predilecto. This is my Son, whom I love. With him I am well pleased. Foi entón cando o Espírito conduciu a Xesús ao deserto, para que Satán o tentase. To be tempted by the devil. Despois de xaxuar 40 días e 40 noites, acabou por ter fame. Hungry. O tentador, achegándose a él, díxolle, se es fillo de Deus, manda que estas pedras se convertan en pan. Tell these stones to become bread. Pero el respondeu, está escrito, non soamente de pan vive o home, senón de toda palabra saída da boca de Deus. From the mouth of God. Levouno logo Satán á cidade santa, e puxo na atalaia do templo. And had him stand on the highest point of the temple. Dicíndolle, se es o fillo de Deus, bótate de aquí embaixo, que está escrito, mandará os seus anxos para que te coiden e te leven nas súas mans, e os teus pés non se mancarán nas pedras. And they will lift you up in their hands, so that you will not strike your foot against a stone. Xesús respondeu, tamén está escrito, non tentarás o Señor o teu Deus. Do not put the Lord your God to the test. Pero aínda o levou o Satán a un monte moi alto, mostrándolle os reinos todos do mundo enteiro, cheos de esplendor. And their splendor. Díxolle, heiche dar todo isto se te prostras e me adoras. Said, if you will bow down and worship me. Entón replicoulle Xesús, arreda, Satán, porque está escrito, só o Señor, o teu Deus, adorarás e só a el darás culto. And serve him only. Deixouno Satán e achegáronse os anxos para o serviren. Angels came and attended him. Cando soubo Xesús que encadearan a Xoán, retirouse a Galilea. Had been put in prison, he returned to Galilee. Deixando Nazaret, foise establecer en Cafarnaum, na beira do mar, en terras de Zebulón e Naftalí, The lake in the area of Zebulun and Naphtali. para que se cumplise o dito polo profeta Isaías. What was said through the prophet Isaiah. Terra de Zebulón, terra de Naftalí, camiño do mar na outra ribeira do Xordán, Land of Galilea dos Zebulun, pagáns. land of Naphtali. The way to the sea along the Jordan. Galilee of the Gentiles. O pobo que xacía na escuridade viu unha gran luz, para os que habitaban no escuro país da morte brillou unha alborada. Those living in the land of the shadow of death. A light has dawned. E desde aquela empezou Xesús a predicar, dicindo, arrepentidevos, que o reino dos ceos xa está aí. The kingdom of heaven is near. Camiñando pola ribeira do mar de Galilea,
viu a dous irmáns, Simón, tamén chamado Pedro, e Andrés, os dous, que eran pescadores, estaban largando o aparello no mar. casting a net into the lake, for they were fishermen. Díxolles, vide comigo e fareivos pescadores de homes. Jesus said, and I will make you fishers of men. Eles deixaron de contado o aparello e seguírono. "The nets and followed him." Mais adiante atopou outros dous irmáns, Santiago e mais Xoán, fillos de Zebedeo, que estaban co seu pai na barca arranxando o aparello. They were in a boat, Tamén os chamou e, father Zebedee preparing their nets. Jesus called them. eles coa mesma deixaron a barca e máis a seu pai e seguírono. They left the boat and their father and followed him. Xesús percorría a Galilea enteira ensinando nas sinagogas e anunciando a boa nova do reino, curando canta doenza padecía o The pobo. kingdom and healing every disease and sickness among the people. Falábase del en toda Siria e traíanlle enfermos con toda clase de doenzas e padecementos, endemoniados, epilépticos, tolleitos, e a todos curaba. Severe pain, the demon possessed, those having seizures and the paralyzed, and he healed them. Eran moitos os que o seguían, un mundo de xente chegada de Galilea, Decápole, Xerusalén, Xudea e da outra banda do Xordán. And across the Jordan followed him. Vendo Xesús a multitude, subiu ao monte e sentou. On a mountainside, Achegáronselle os seus discípulos, the disciples came to him. e el, tomando a palabra, ensinábos dicindo: Ditosos os que teñen espírito de pobres, porque deles é o reino dos ceos. For theirs is the kingdom of heaven. Ditosos os que choran, porque eles serán consolados. For they will be comforted. Ditosos os non violentos, porque eles herdarán a terra. For they will inherit the earth. Ditosos os famentos e sedentos de xustiza, porque eles ficarán fartos. And thirst for righteousness. For they will be filled. Ditosos os misericordiosos, porque eles acadarán a misericordia. For they will be shown mercy. Ditosos os de corazón limpo, porque eles verán a Deus. For they will see God.
Ditosos os que traballan pola paz, porque eles serán chamados fillos de Deus. For they will be called sons of God. Ditosos os perseguidos por causa da xustiza, porque deles é o reino dos ceos. For theirs is the kingdom of heaven. Ditosos vós cando vos aldraxen, persigan e calumnien de calquera xeito pola miña causa. Persecute you. And falsely say all kinds of evil against you because of me. Alegrádevos e reloucade, porque grande será a vosa recompensa nos ceos, do mesmo xeito perseguiron os profetas anteriores a vos. They persecuted the prophets who were before you. Vos sodes o sal da terra. Are the salt. Pero se o sal se volve insulso, con que se vai salgar? But if the salt loses its Para nada vale xa, senón para tirar con ele que o pise a xente. again, it is no longer good for anything except to be thrown out and trampled by men. Vos sodes a luz do The mundo. light of the world. Non se pode agachar unha cidade afincada na cima dun monte. Tampouco se acende unha lámpada para poñela debaixo da artesa, senón sobre o candeeiro, para que alume a todos os da casa. And it gives light to everyone in the house. Alume así a vosa luz os homes, para que, vendo as vosas boas obras, glorifiquen a voso Pai que está nos ceos. Good deeds, and praise your Father in heaven. Non pensedes que vin derrogar a lei e os profetas, non vin para derrogar, senón para dar cumprimento. I've not come to abolish them, but to fulfill them. Porque vos aseguro, mentres non pasen o ceo e máis a terra non pasará nin unha letra nin un til da lei ata que todo se cumpra. Not the least stroke of a pen will by any means disappear from the law until everything is accomplished. E quen falte a un destes mandamentos máis pequenos e así llelo ensine a facer os outros, será declarado o máis pequeno no reino dos ceos, pero quen os cumpre e ensine será declarado grande no reino dos ceos. And teaches these commands will be called great in the kingdom of heaven. Porque vos aseguro que se a vosa xustiza non é maior ca dos letrados e fariseos, non entraredes no reino dos ceos. Teachers of the law, you will certainly not enter the kingdom of heaven. Tedes oído que se lles dixo aos vosos devanceiros, non matarás, e quen mate será reo ante o tribunal. Do not murder. And anyone who murders will be subject to judgment. Pero eu dígovos, todo o que se enrabeche co seu irmán será reo ante o tribunal, quen o alcume será reo ante o Sanedrín, e quen o aldraxe será reo do lume do inferno. Anyone who says to his brother, Raca, is answerable to the Sanhedrin. But anyone who says, you fool, will be in danger of the fire of hell. Se o presentares a túa ofrenda no altar te acordas entón de que o teu irmán ten queixas contra ti. At the altar, and there remember that your brother has something. Ousa a ofrenda ali mesmo, diante do altar, vaite primeiro reconciliar co teu irmán, e logo volve a presentar a túa ofrenda. Your brother. Then come and offer your gift. Ponte de acordo, canto antes, co teu preiteante mentres ides de camiño, non sexa que te entregue o xuiz o garda, e te boten na cadea. He may hand you over to the judge may hand you over to the officer, and you may be thrown Ten into por seguro que prison non sairás de ali ata que deas pagado o derradeiro céntimo. until you have paid the last penny. Tedes oído que foi dito, non cometerás adulterio. Do not commit. Pois eu dígovos, todo aquel que mira a unha muller casada con desexo, xa cometeu adulterio no seu corazón. Has already committed adultery with her in his heart. Se o teu ollo dereito che é ocasión de pecado, arríncao e tira con el, que máis che vale que se perda un dos teus membros e non que te boten todo enteiro no inferno. One part of your body, then for your whole body to be thrown into hell. Se a túa man dereita che é ocasión de pecado, corta e tira con ela lonxe de ti, que máis che vale que se perda un dos teus membros e non que te boten todo enteiro no inferno. One part of your body, then for your whole body to go into hell. Tensevos dito, quen repudia a súa muller, déalle acta de repudio. Divorces his wife, must give her a certificate. Pero eu dígovos, todo o que repudia a súa muller, fora o caso de estar en malvivindo, expona a ser adúltera e o que case cunha repudiada comete adulterio.
causes her to become an adulteress. And anyone who marries a divorced woman commits adultery. Tamén tedes oído que se lles dixo aos devanceiros, non xurarás en falso, e cumprirás as promesas feitas con xuramentos ao Señor. Break your oath, but keep the oaths you have made to the Lord. Pero eu dígovos, non xuredes nunca, nin polo ceo, que é o trono de Deus, nin pola terra, porque é escano para os seus pés, nin por Xerusalén, que é a cidade do gran rei. Tampouco xures pola túa cabeza, porque nin sequera lle podes virar branco ou negro un só pelo. Falade, logo, deste xeito, sí, cando é sí, non, cando é non, e todo o que pase de aí ven do malo. Tedes oído que se vos dixo, ollo por ollo e dente por dente. Pero eu dígovos, non volvades mal por mal, o contrario, se alguén che dá un lapote na túa meixela dereita, preséntalle a outra. A quen queira preitear contigo e che leve a túnica, déixalle ir tamén o mantelo. A quen te obrigue a camiñar con el unha milla, acompáñao dúas. A quen che pide, dalle, e non te vires de costas a quen che pida emprestado. Tedes oído que se vos dixo, amarás o teu próximo e aborrecerás o teu inimigo. Pero eu dígovos, amade os vosos inimigos, e pregade polos que vos perseguen. Así seredes fillos de voso Pai que está no ceo, que fai saír o seu sol sobre malos e bos, e chover sobre xustos e inxustos. Porque se amades os que vos aman, que recompensa ides ter? Non fan o mesmo recadadores de impostos? E se saudades somente a vosos irmáns, que facedes demais? Non fan outro tantos pagáns? Daquela sede vos en exclusivismos, como o voso Pai celestial é totalmente bo. Tede cuidado de non practicardes a vosa xustiza para que vos vexa a xente, que daquela o voso Pai celestial non vos dará recompensa ningunha. Cando deas unha esmola non o vaias proclamando diante de ti cunha trompeta, como fan os hipócritas nas sinagogas e nos rueiros para seren loados polos homes, asegurovos que xa recibiron a súa recompensa. I tell you the truth, they have received their reward in full. But when you give to the needy, Ti, en troques, cando deas unha esmola, que non saiba a túa man esquerda o que fai a dereita. Así a esmola será secreta a teu Pai, que ve o segredo, xa te recompensará. then your Father who sees what is done in secret will reward you. Cando recedes non fagades como os hipócritas, que gustan de rezar moi ergueitos nas sinagogas e nos recantos das rúas para que os vexa a xente, asegurovos que tamén recibiron a súa recompensa. To be seen by men. I tell you the truth, they have received their reward in full. Ti, pola contra, cando queiras rezar métete no teu cuarto, pecha a porta e rézalle a teu Pai que está no segredo, e teu Pai, que ve o segredo, hate recompensar. E cando vos poñades a rezar non sexades lareteiros como os pagáns. Botan de conta que os van escoitar polo moito falar. Non sexades como eles, porque voso Pai ben sabe o que precisades xa antes de que llo pidades. Vos, rezade así, noso Pai que estás no ceo, santificado sexa o teu nome. Our Father, in heaven, hallowed be your
Veña o teu reino, fágase a túa vontade así na terra como no ceo. Danos hoxe o noso pan de cada día. E perdoa as nosas débedas como tamén nos perdoamos xa aos nosos debedores. E non nos sometas a tentación, mais líbranos do malo. Porque se vos perdoades os outros as ofensas que vos fan, tamén vos o Pai Celestial perdoará as vosas. Pero se non perdoades os outros, vos o Pai Celestial tampouco non perdoará as vosas ofensas. Cando xaxuedes non poñades caras tristeiras, como fan os hipócritas, desfiguran as súas caras para que a xente llelo note. Asegurovos que xa recibiron a súa recompensa. Ti, en troques, cando xaxúes, perfuma a cabeza e lava a cara. Para que non che se note ante os homes, senón ante teu Pai Celestial, e teu Pai, que ve o que está escondido, hate recompensar. Non amoredes tesouros na terra onde a traza e máis a ferruxe acaban con eles, e os ladróns asaltan as casas para roubalos. Amoreade tesouros no ceo, onde non hai traza nin ferruxe que acaben con eles, nin ladróns que asalten e os rouben. Que onde está o teu tesouro está o teu corazón. A luz do corpo é o ollo. Se o teu ollo está san, todo o teu corpo estará alumeado. Pero se o teu ollo está malo, todo o teu corpo estará na escuridade. E se a luz que hai en ti é escuridade, canta escuridade. Ninguén pode servir a dous amos, porque ou lle ten lei a un e xenreira a outro, ou ben atende a un e menospreza ao outro. Non podedes servir a Deus e máis o diñeiro. Por iso dígovos, non andedes agoniados pola vosa vida, o que ides comer, o que ides beber, nin polo voso corpo, o que ides vestir. Non vale máis a vosa vida ca mantenza, e non vale máis o voso corpo co vestido. Ollade para as aves do ceo, nin sementan, nin segan, nin recollen nas arcas e, con todo, son mantidas polo voso Pai Celestial. Non valedes vos máis ca elas? E quen de vos, por máis que se angustie, pode engadir un anaco máis ao tempo da súa vida? E polo vestido porque vos angustiades. Aprendede dos lirios do campo, como medran, e non traballan, nin fían. E asegurovos que nin Salomón en toda a súa gloria se chegou a vestir como un deles. Pois a herba do campo, que hoxe verdea e mañá será botada ao forno, Deus así a viste, canto máis non fará por vós, homes de pouca fe. Non andedes angustiados dicindo que imos comer, ou que imos beber, ou que imos vestir. Por todas esas cousas andan angustiados os pagáns, e ben sabe vos o Pai Celestial que as precisades. Procurade primeiro o reino de Deus e máis a súa xustiza, e todas esas cousas hanse vos dar de máis a máis. Así que non vos angustiedes polo de mañá, mañá xa traerá a súa angueira. Cada día ten abondo cos seus pesares. Non xulguedes para que non vos xulguen a vos. Porque co xuízo que xulguedes ambos xulgal a vos, e coa medida coa que midades ambos medir a vos.
Porque reparas no lixo que hai no ollo de teu irmán e non te decatas da trave que hai no teu. in your brother's eye and pay no attention to the plank in your own eye. E como lle vas dicir a teu irmán, deixa que che quite o lixo que tes no ollo, tendo ti unha trave no teu? When all the time there is a plank in your own eye, you hypocrite. Hipócrita. Quita primeiro a trave do teu ollo e logo verás mellor para quitar o lixo do ollo de teu irmán. To remove the speck from your brother's eye. Non deades o sagrado aos cans nin lle botedes as vosas perlas aos porcos, non sexa que as esmaguen cos pés, e virándose contra vos, vos esnaquicen. If you do, they may trample them under their feet and then turn and tear you to pieces. Pedide e recibiredes, buscade e atoparedes, petade e abrirásevos. And it will be given to you. Seek, and you will find. Knock, and the door will be open. Pois quen pide, recibe, quen busca, atopa, e a quen peta, abriráselle. Receives. He who seeks finds, and to him who knocks, the door will be open. Ou é que hai alguén entre vos que, se o seu fillo lle pide pan, lle dá unha pedra, If his son asks for bread, ou se lle pide un peixe dalle unha cobra. or if he asks for a fish, we'll give him a snake. Pois se vos, que sodes ruíns, ben sabedes darlles cousas boas aos vosos fillos, canto máis vos o Pai Celestial llelas dará aos que llas pidan. Give good gifts to those who ask him. Así que tratade a xente en todo conforme queredes que vos traten a vos, porque está é a lei e máis os profetas. To others what you would have them do to you. For this sums up the law and the prophets. Entrade pola porta estreita. Porque ancha é a porta e espazoso o camiño que leva á perdición, e son moitos os que entran por el. Pero que estreita é a porta e que apertado o camiño que levan á vida, e que poucos dan con eles. Gardádevos dos falsos profetas que veñen onda vos con apariencia de ovellas, pero no fondo non son máis ca lobos rapaces. Polos seus froitos coñecerédelos. Ou é que se recollen uvas dos espiños ou figos dos abrollos? Así, toda árbore de boa caste produce froitos xeitosos, e toda árbore de mala caste produce froitos ruíns. Non pode unha árbore boa producir froitos ruíns, nin unha árbore ruín producir froitos de calidade. Toda árbore que non produce froitos bons, córtase e bótase no lume. Así que polos seus froitos é como os coñeceredes. Non todo o que me di, Señor. Señor entrará no reino dos ceos, senón o que fai a vontade do meu Pai Celestial. Moitos hame dicir naquel día, Señor. Señor, non profetizamos no teu nome, non botamos os demos fora no teu nome, e no teu nome non fixemos moitos milagres. Pero daquela eu heilles dicir abertamente, endexamais non vos coñecín, arredádevos de min os que practicades o mal. Así pois, todo aquel que escoita as miñas palabras e as pon en práctica será como o home asisado que edificou a súa casa sobre rocha. Is like a wise man who built his house on the rock. Caeu a chuvia, veu a riada, bruou o vendaval batendo na casa, pero non se derrubou porque estaba sentada na rocha. Winds blew and beat against that house, yet it did not fall because it had its foundation on the rock. Mais todo o que escoita as miñas palabras e non as leva á práctica, pórtase como un toleirán que edificou a súa casa sobre a area. Is like a foolish man who
built his house on Caeu a sand. chuvia, deu a riada, bruou o vendaval e batendo na casa derrubouna, sendo grande a desfeita. And the winds blew and beat against that house, and it fell with a great crash. E resulta que, rematando o seu discurso, a xente quedou sorprendida pola súa doutrina, Crowds were amazed at his teaching, porque lles ensinaba con autoridade e non como os letrados. and not as their teachers of the law. Cando Xesús baixou do monte foino seguindo moita xente. Large crowds followed him. En estas achegouse a el un gafo e, prostrándose ante el, díxolle: Señor, con só que queiras podesme limpar. If you are willing, you can make me clean. El estendeu a man e tocouno, dicindo: Quero, queda limpo. And E, coa mesma, quedou limpo da lepra. I am willing. he said, Be clean. immediately he was cured of his leprosy. E díxolle Xesús: Mira, non digas nada, pero vai, preséntate ao sacerdote e ofrece o donativo que prescribiu Moisés para que lles sirva de testemuño. As a testimony to them. O entrar en Cafarnaún achegóuselle un centurión que lle suplicou: A centurion came to him asking for help. dicindo: Señor, o meu criado xace tolleito na casa e padece moito. My servant lies at home paralyzed and in terrible suffering. Díxolle Xesús: Eu irei e curareino. I will go and heal. Replicoulle o centurión: Aínda, Señor, non son merecente de que entres baixo o meu teito, abonda cunha palabra túa para que o meu criado cure. Word and my servant will be healed. Que eu, aínda que son un subordinado, tamén teño homes baixo as miñas ordes, e dígolle a este: Ai, e vai, a aquel outro, ven, e o meu criado, fai isto e faino. I tell my servant do this and he does it. A Xesús chamoulle moito a atención oír aquilo, e díxolles aos que o seguían: Asegurovos que non atopei a ninguén cunha fe tan grande en todo Israel. Found anyone in Israel with such great faith. E dígovos que moitos de Oriente e máis de Occidente virán sentar na mesa de Abraham, Isaac e Xacob no reino dos ceos. The feast with Abraham, Isaac, and Jacob in the kingdom of heaven. Pero os fillos do reino botarános para fora, á escuridade, alí será o pranto e o triscar os dentes. Gnashing of teeth. E Xesús díxolle ao centurión: Vaite, que se cumpra segundo a túa fe. Centurion En aquela hora curou o Be criado. done just as you believed it would. and his servant was healed at that very hour.
En chegando Xesús á casa de Pedro atopou a sogra deste deitada con febre. mother-in-law lying in bed with a fever. Tocoulle na man e fóiselle a febre. Touched her hand, Ela ergueuse e púxose a servilo. and she got up and began to wait on him. Contra a tardiña leváronlle moitos endemoniados, e coa súa palabra botoulles fora os espíritos e curou os enfermos todos. Drove out the spirits with a word and healed all the sick. Así cumpriuse o que deixara dito o profeta Isaías: apandou coas nosas doenzas e cargou coas nosas enfermidades. Infirmities and carried our diseases. Vendo Xesús que o rodeaba un mundo de xente, ordenou pasar para a outra banda. Orders to cross to the other side of the lake. E achegándose a él un letrado díxolle: Mestre, seguireite vaias a onde vaias. Teacher, I will follow you wherever you Respondeulle Xesús: As raposas teñen tobeiras e os paxaros niños, pero o fillo do home non ten onde pousar a cabeza. No place to lay his head. Outro dos seus discípulos díxolle: Señor, deixa que vaia primeiro enterrar a meu pai. First let me go and bury my father. Xesús respondeulle: Ti sígueme e deixa que os mortos enterren os mortos. And let the dead bury their own dead. Subiu á barca e seguiron os seus discípulos. And his disciples followed him. De súpeto levantouse tan grande temporal no mar que as ondas tapaban a barca, pero el dormía. So that the waves swept over the boat. But Jesus was sleeping. Os discípulos foron espertar, exclamando: Señor, sálvanos que afogamos. Lord, save us! We're going to drown! El díxolles: Porque vos acobardades, homes de pouca fe. E poñéndose de pé increpou os ventos e máis o mar, e veu unha grande calma. Then he got up and rebuked the winds and the waves. And it was completely calm. Os homes, abraiados, dicían: Quen será este que mesmo os ventos e máis o mar lle fan caso? Man is this? Even the wind and the waves obey him. En chegando á outra banda do mar, o país de Gadara, saíronlle o camiño desde uns sepulcros dous endemoniados, tan asañados que ninguén se atrevía a pasar por ali. They were so violent that E berrando dicían: Que temos que ver contigo, fillo de Deus? Sei que ves para atormentaresnos antes de tempo. Have you come here to torture us before the appointed time? Había lonxe de ali unha boa camada de porcos fozando. a large herd of pigs was feeding. E os demos rogáronlle: Se nos botas, mándanos para a manada de porcos. If you drive us out,
Send us into the herd of pigs. El díxolles, ide. He said to them, Saíron e fóronse para os porcos, e, guindándose barranco abaixo, foron dar ao mar, onde morreron afogados. came out and went into the pigs, and the whole herd rushed down the steep bank into the lake and died in the water. Os porqueiros, fuxindo, chegaron á vila e contaron todo, incluso o dos endemoñados. All this, including what had happened to the demon-possessed men. E toda a vila saiu ao encontro de Xesús. E cando o atoparon, pedíronlle que abandonase aquela terra. And when they saw him, they pleaded with him to leave their region. Subiu a unha barca, cruzou para a outra banda e chegou á súa vila. Crossed over and came to his own town. Nisto trouxéronlle un tolleito nunha padiola. Brought to him a Vendo a fe que tiñan, díxolle ao tolleito, ánimo, meu fillo. Quédanche perdoados os teus pecados. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, Take heart, son, your sins are forgiven. Entón algúns letrados dixeron para sí, este home blasfema. teachers of the law said to themselves, This fellow's blaspheming. Coñecendo Xesús o que pensaban, díxolles que cavilades nos vosos adentros. Why do you entertain evil thoughts in your heart? Que é máis fácil dicir, perdoados quedan os teus pecados, ou dicir, érguete e anda? Forgiven, or to say get up and walk? Pois para que vexades que o Fillo do home ten poder na terra para perdoar pecados, díxolle o tolleito, érguete, colle a padiola, e vai para a casa. Take your mat and go home. Erguéndose foise para a súa casa. and the man got up and went home. Vendo isto a xente, asombrouse e glorificaban a Deus por lles dar tal poder aos homes. And they praised God who had given such authority to men. Ao pasar Xesús por alí, viu un home sentado ao mostrador da contribución, chamado Mateo, e díxolle, sígueme. Named El ergueuse e seguiuno. Matthew, sitting at the tax collector's booth. Follow me. He told them. And Matthew got up and followed him. E resulta que, estando á mesa na casa, viñeron moitos recadadores e pecadores, e puxéronse tamén á mesa con Xesús e máis os seus discípulos. With him and his disciples. Cando tal viron os fariseos, dixéronlle aos discípulos del, como é que o voso mestre está a comer con recadadores e pecadores. Eat with tax collectors. El oíunos e dixo, non son os sans senón os enfermos os que precisan de médico. It is not the healthy who need a doctor, but the sick.
Ide, pois, aprender o que significa aquilo de misericordia quero e non sacrificios. I desire mercy, Porque non vin chamar polos xustos, senón polos for I have pecadores. not come to call the righteous, but sinners. Entón achegáronse os discípulos de Xoán preguntando: Nós e máis os fariseos gardamos moito o xaxún. Por que non o gardan os teus discípulos? Respondeulle Xesús: Poden os compañeiros do esposo estar de loito mentres dura a boda. Guests of the bridegroom. Xa chegará o día no que lles leven o esposo, entón sí que xaxuarán. The time will come when the bridegroom will be taken from them. Then they will fast. Ninguén lle bota un remendo de pano aínda sen remollar a un vestido vello, pois o novo tiraría polo vello e a rachadura faríase máis grande. For the patch will pull away from the garment, making Tampouco se lle ocorre a ninguén botar viño novo en pelellos vellos, porque rebentarían os pelellos, iríase o viño e estragaríanse os pelellos, pola contra bótase o viño novo en pelellos novos para que ambos os dous se conserven. they pour new wine into new wineskins, and both are preserved. Mentres Xesús lles dicía estas cousas, velai apareceu un xefe que, prostrándose ante el, rogáballe: A miña filla acaba de morrer. My daughter has just Ven, died. impón a túa man sobre ela e Put your vivirá. hand on her and she will live. Erguéndose Xesús, seguiuno cos seus discípulos. Jesus got up and went with him, and so did his disciples. Nisto unha muller que padecía hemorraxias desde había 12 anos, achegándose por detrás, tocoulle a orla do seu manto. Behind him, and touched the edge of his cloak. Falando para sí, se lle dou tocado a roupa, xa curo. She said to herself, "If I only touch his cloak, I will be healed." Xesús virouse e óvela díxolle: Ánimo, filla, a túa fe sandoute. E desde aquel instante a muller quedou salva. Take heart, daughter. He said, Your faith has healed you. and the woman was healed from that moment. Ao chegar Xesús á casa do xefe, vendo os frautistas e máis o barullo da xente. Saw the flute players and the noisy Dixo: apartade, que a rapaciña non está morta, a rapaza dorme. girl is not dead, A xente facía riso del. but they laughed at him. Pero el, embotando para fora a xente toda, entrou e colleu a rapaza pola man. Ela ergueuse. In and took the girl by the hand. And she got up. A noticia espallouse por toda a redonda. News of this spread through all that region. Cando saiu Xesús de alí, fórono seguindo dous cegos que berraban: Fillo de David, ten dó de nós. Calling out, Have mercy on us, son of David. E ao entrar na súa casa, os cegos achegáronselle. on indoors, the Preguntoulle Xesús: E vos credes que eu podo facer iso? Responderon: cremos. I am able to do this. Entón tocoulles os ollos, dicindo: Fágase conforme a vosa fe. eyes and said, According to your faith will it be done to you. E abríronselles os ollos. and their sight Logo avisounos moi serio: Mirade que non o saiba ninguén. Jesus warned them sternly, See that no one knows about this.
Pero, mal se foron, deronlle unha grande sona por toda aquela terra. Out and spread the news about him all over that region. O que se foron os cegos, presentáronlle un mudo endemoniado. While they were going out, a man who was demon-possessed and could not talk was brought to E así que lle Jesus. botou o demo fora, o mudo falou. The demon was driven out. A xente quedou coa boca aberta e dicía, nunca tal cousa se viu en Israel. The crowd was amazed and said, "Nothing like this has ever been seen in Israel." Pero os fariseos dicían, bota os demonios co poder do xefe dos demonios. Said, "It is by the prince of demons that he drives out demons." Xesús percorría todas as vilas e aldeas ensinando nas sinagogas, anunciando a boa nova do reino e curando toda enfermidade e doenza. Preaching the good news of the kingdom and healing every disease and sickness. Pero, vendo a multitude, sentiu unha fonda compaixón por ela, porque estaban todos derreados e esmorecidos como ovellas sen pastor. Like sheep without a shepherd. Entón díxolles aos discípulos, a anada é ben boa, pero os xornaleiros son poucos. The harvest is plentiful, but the workers... Así que rogádelle ao dono da colleita que mande xornaleiros á súa ceifa. Ask the Lord of the harvest to send out workers into his harvest field. E chamando aos 12 discípulos, deulles poder para botaren os espíritos malos e curaren toda enfermidade e doenza. And to heal every disease and sickness. Estes son os nomes dos 12 apóstolos, o primeiro Simón, chamado Pedro, e máis Andrés seu irmán, Santiago o do Cebedeo e máis Xoán seu irmán, James, son of Zebedee, and his brother John. Felipe e Bartolomeu, Tomé e Mateu, o recadador de impostos, Santiago o de Alfeo e máis Tadeu, Thomas and Matthew, the tax collector. James, son of Alphaeus, and Thaddeus. Simón o celote e Xudas Iscariote, o mesmo que o entregou. Iscariot, who betrayed him. A estes 12 mandounos Xesús con estas instruccións, non vaiades á terra de pagáns nin entredes en vilas de samaritanos. Do not go among the Gentiles, or enter any town of E the demais ven ás Samaritans, ovellas or perdidas da casa de Israel. E mentres camiñades proclamade que xa chega o reino dos ceos. The kingdom of heaven is near. Curade enfermos, resucitade mortos, limpade gafos, botade os demos fora. E xa que de balde recibistes, dade de balde tamén. Freely give. Non levedes nin ouro, nin prata, nin cobre nas vosas faixas, Copper in your belts. nin alforxa para o camiño, nin dúas túnicas, nin sandalias, nin caxato, porque o traballador ben merece a súa mantenza. En calquera vila ou aldea que entredes, informádevos se hai alguén de confianza e permanecede alí ata que marchedes. Till you leave. O entrar na casa, saudade. Give it your greeting. Se a casa é digna, veña a ela a vosa paz, pero se non é digna, que a vosa paz volva convosco. Let your peace return to you. E se alguén non vos acolle nin escoita as vosas palabras, saíde daquela casa ou daquela vila e sacudide o po dos vosos pés. Asegurovos que o día do xuízo será máis livián para Sodoma e Gomorra do que para aquela vila. The day of judgment than for that town. Vede que vos mando como ovellas entre lobos. Among wolves, Así que sede prudentes como as serpes e sinxelos como as pombas. and as innocent as doves. Tede cuidado coa xente, porque entregarán vos aos tribunais e ambos azoutar nas sinagogas. Flog you in their synagogues. E pola miña causa ambos levar ante gobernadores e reis, así daredes testemuño de min diante deles e dos pagáns. But
E cando vos entreguen, non andedes angustiados polo como ou polo que ides dicir, porque naquela hora hásevos inspirar o que tendes que dicir. Non sodes vos os que falaredes, senón que será o Espírito de meu Pai quen falará por vos. Haberá irmáns que entreguen a seus irmáns á morte, pais a fillos, fillos que denuncien a seus pais ata facelos matar. Pola miña causa ambos odiar, pero o que persevere ata o final hase salvar. Cando vos persiga nunha vila fuxide a outra, porque de certo vos aseguro, non acabaredes de andar as vilas de Israel antes de que veña o Fillo do Home. Non é o discípulo máis co seu mestre, nin o servo máis co seu señor. Abóndalle o discípulo chegar a ser como o seu mestre, e o servo como o seu señor. Se o dono da casa o alcumaron Belzebul, canto máis os da súa casa. Pero non lles teñades medo, que non hai cousa encuberta que non se acabe descubrindo, nin cousa oculta que non se acabe sabendo. O que vos digo na escuridade faládeo á plena luz, e o que oídes ás agachadas pregoádeo desde as azoteas. Non lles teñades medo os que matan o corpo pero non poden matar a alma, temede máis ben a aquel que pode arruinar o corpo e a alma no inferno. Non se venden un par de pardais por 4 patacos. E non cae o primeiro no chan sen o consentimento do voso pai. Pois vos, mesmo tedes contados os pelos todos da cabeza. Así que non teñades medo, que vos valedes máis ca todos os pardais xuntos. Todo o que volva por min diante dos homes, tamén eu hei volver por el diante de meu Pai celestial. Pero quen me negue diante dos homes, eu negareino a el diante do meu Pai celestial. Non vaiades pensar que vin traer paz á terra, non vin traer paz senón espada. Porque vin enfrontar o home co seu pai, a filla coa súa nai, a nora coa súa sogra. E os propios familiares serán os inimigos de cada un. Quen ama a seu pai ou a súa nai máis ca a min, non é digno de min, e quen ame a seu fillo ou a súa filla máis ca a min non é digno de min. E quen non carga coa súa cruz e me segue, non é digno de min. Quen trate de conservar a vida, perderá, pero quen a perda por min, ese conservará. Quen vos recibe a vos, recíbeme a min, e quen me recibe a min, recibe o que me mandou. Quen recibe a un profeta por ser profeta, terá recompensa de profeta, quen recibe a un xusto por ser xusto, terá recompensa de xusto. E quen dea de beber a un destes pequenos, aínda que somente sexa un vaso de auga fresca, por ser discípulo meu, asegurovos que non perderá a súa recompensa. En rematando de lles dar estas instrucións aos 12 discípulos, partiu de alí para ensinar e predicar por aquelas vilas. Xoán, oindo falar na cadea das obras de Cristo, mandou os seus discípulos a lle preguntar: Este o que ten que vir ou esperamos a outro? Respondeulle Xesús: Ide e contádelle a Xoán o que estades oindo e vendo. Os cegos ven e os coxos andan, os leprosos fican limpos e os xordos oen, os mortos resucitan e os pobres estáselles anunciando a boa nova. E ditoso que non se escandalice de min.
Non ben se foron eles, comezou Xesús a falar de Xoán á xente, que fostes ver ao deserto unha cana abaneada polo vento. What did you go out into the desert to see? A reed swayed by the wind? Pois logo que fostes ver un home vestido con roupas finas. Man dressed in fine Pero os que visten roupas finas están nos pazos dos reis. clothes are in king's palaces. Pois logo a que saístes a ver un profeta. A prophet? Si, é a bo fe que moito máis que un profeta. I tell you, and more than a prophet. Este é de quen está escrito: Olla, mando o meu mensaxeiro diante de ti, para que prepare o teu camiño. Tede por seguro que non naceu de muller ninguén meirande ca Xoán Batista, aínda que o máis pequeno no reino dos ceos é meirande ca el. Yet he who is least in the kingdom of heaven is greater than he. Desde o tempo de Xoán Batista ata agora o reino dos ceos está a ser violentado, e os violentos repáñano. And forceful men lay hold of it. Pois ata Xoán profetizaron todos os profetas e máis a lei. Until John. Ele é Elías, o que tiña que vir, así que aceptádeo, se queredes. Elijah who was to come. Quen teña oídos que Who has escoite. ears, let him hear. Con quen compararía eu esta xeración? Compare this generation. Aseméllase a eses rapaces que, sentados no rueiro, rifan entre sí, Little children sitting in the marketplaces calling out to dicindo: others, tocamos a frauta, e non bailastes, fixemos o pranto, e non chorastes. we sang a dirge and you did not mourn. Porque apareceu Xoán, que nin comía nin bebía, e din: ten o demo no corpo. He has a demon. Apareceu o fillo do home, que come e bebe, e din: que larpeiro, que bebedor e que amigo de recadadores e pecadores. Con todo, a sabedoría quedou acreditada polas súas obras. But wisdom is proved right by her actions. Entón empezou a rifarlles ás vilas nas que fixera a maior parte dos milagres, pero que non se converterán. because they did not repent. Ai de ti, Corozaín. Chorazin, Ai de ti, Betsaida. Porque sen Tiro e Sidón se fixesen os milagres que se fixeron en vós, hai xa tempo que facían penitencia cubertas de saco e de cinza. if the miracles that were performed in you had been performed in Tyre and Sidon, they would have repented long ago in sackcloth and ashes. Por iso dígovos, o día do xuízo será moito máis livián para Tiro e Sidón do que For para Tyre vos. and Sidon, on the day of judgment, than for you. E ti, Cafarnaún, sei que pensas que vas chegar ata o ceo. Will you be lifted up to the Asolagaraste no abismo. Porque sen Sodoma se fixesen os milagres que se fixeron en ti, aínda duraba hoxe. If the miracles that were performed in you had been performed in Sodom, it would have remained to this day. Por iso dígovos que Sodoma terá un día do xuízo máis livián ca vos. For Sodom on the day of judgment than for you. Naquel tempo dixo Xesús: bendito sexas, meu Pai, Señor do ceo e máis da terra, porque lles escondiches estas cousas aos sabios e aos prudentes e lles revelaches á xente humilde. Hidden these things from the wise and learned and revealed them to little children. Sí, meu Pai, bendito sexas por che agradar iso así.
Meu pai ensinoume todas as cousas e ninguén coñece o fillo agás o pai, nin coñece o pai agás o fillo e aquel a quen o fillo llo queira revelar. And no one knows the Father except the Son, and those to whom the Son chooses to reveal him. Achegádevos a min todos os que estades cansos e oprimidos, que eu vos aliviarei. And burdened. And I will give you rest. Cargade co meu xugo e aprendede de min, que son bo e humilde de corazón e atoparedes acougo para as vosas almas. For I am gentle and humble in heart. And you will find rest for your souls. Porque o meu xugo é livián e a miña carga lixeira. And my burden is light. Naquel tempo pasou Xesús nun sábado por unhas leiras traballadas. On the Sabbath, Os seus discípulos sentiron fame e empezaron a arrincar espigas e comelas. his disciples were hungry and began to pick some heads of grain and eat them. Os fariseos, vendo aquilo, dixéronlle: mira que os teus discípulos fan o que non está permitido facer no sábado. It is unlawful on the Sabbath. El contestoulles: sei que non sabedes o que fixo David cando sentiu fame ele máis os seus acompañantes. Entrou na casa de Deus e comeu pan do ofrecido, cousa que non lle estaba permitida a el nin aos seus acompañantes, senón só aos sacerdotes. But only for the priests. E non tendes lido na lei que os sacerdotes no templo quebrantan os sábados sen por iso seren culpables. The priests in the temple desecrate the day and yet are innocent. Pois eu asegurovos que aquí hai algo meirande co templo. Se entendésedes ben o que significa misericordia quero e non sacrificios, non condenabades a estes inocentes. You would not have condemned the innocent. Porque o Fillo do Home é Señor do sábado. Sabbath. E saindo de alí foi á sinagoga deles. He went into their synagogue. Había ali un home que tiña unha mantolleita e preguntáronlle para o tentar, e logo está permitido curar en sábado. Jesus, they asked him, Is it lawful to heal on the Sabbath? He El said to them, respondeulles: quen de vos que teña unha soa ovella, se lle cae en sábado nun foxo, non a colle e a saca de ali. Hold of it and lift it out. Pois un home vale moito máis que unha ovella, polo tanto está permitido facer ben no sábado. Therefore it is lawful to do good on the Sabbath. E coa mesma díxolle o home: estende a túa man. Stretch out your hand. El estendeuna e púxoselle tan xa como a outra. So he stretched it out, and it was completely restored, just as sound as the other. E con só saír, os fariseos empezaron a maquinar na maneira de acabar con el. Xesús, ao sabelo, decidiu ir para outro lado, seguido por moitos e curando a todos. They followed him, and he healed all their sick. E mandoulles que non o Not to descubrisen, tell who he was. para que se cumprise o que dixera o profeta Isaías. Through the prophet Isaiah. Velaquí o meu servo, o meu elixido, o meu amado, a miña regalía. The one I Pousarei o meu espírito sobre el, para que anuncie o dereito ás nacións. Put my spirit on him
he will proclaim justice to the nations. Non discutirá nin berrará, ninguén oirá a súa voz polos rueiros. No one will hear his voice in the streets. Non crebará a canivela cascada, nin apagará a torcida que fumega ata que faga triunfar o dereito. Snuff out till he leads justice to victory. El será a esperanza das nacións. The nations will put their hope. Trouxéronlle, daquela, un endemoñado cego e mudo. El curouno e o mudo falaba e vía. And Jesus healed him so that he could both talk and see. E todos pasmados dicían, non será este o fillo de David? This be the son of David. Pero os fariseos, oindo isto, dixeron, este non bota os demos senón é co poder de Belzebul, xefe dos demos. The prince of demons. That this fellow drives out demons. El, coñecendo os seus pensamentos, díxolles, todo reino dividido contra si mesmo fica asolado, nin pode manterse en pé unha cidade ou unha familia dividida contra si mesma. E se Satán bota a Satán, está dividido contra si mesmo. Como se vai manter, logo, en pé o seu reino? E se eu boto os demos co poder de Belzebul, os vosos fillos co poder de quen os botan. Por iso eles mesmos serán os vosos xuíces. So then they will be your judges. Pero se voto os demos polo Espírito de Deus, dese que xa chegou a vos o reino de Deus. Then the kingdom of God has come upon you. Pois como poderá entrar alguén na casa dun home forte e roubarlle canto ten, se primeiro non ata o home forte para logo arramplar con todo canto hai na casa? Up the strong man, then he can rob his house. Quen non está comigo está contra min, e o que non recolle comigo derrama. And he who does not gather with me scatters. Por iso asegurovos que aos homes háselles perdoar calquera pecado e blasfemia, pero o pecado contra o Espírito non terá perdón. Every sin and blasphemy will be forgiven men. But the blasphemy against the Spirit will not be forgiven. E a quen fale contra o Fillo do home poderáselle perdoar, pero a quen fale en contra do Espírito Santo non se lle perdoará, nin neste mundo nin no vindeiro. Either in this age or in the age to come. Se unha árbore é boa, dará froito bo, e se é mala, o seu froito será malo. Porque a árbore coñécese polo froito. Or make a tree bad and its fruit will be bad. For a tree is recognized by its fruit. Raza de víboras, Brood of vipers. como ides falar ben sendo vos malos? Pois do que reborda o corazón fala a boca. Good. Out of the overflow of the heart, the mouth speaks. O home vos saca boas cousas do tesouro da súa bondade, pero o home ruín saca cousas ruíns do pozo da súa maldade. Man brings evil things out of the evil stored up in him. Asegurovos que toda palabra falsa que digan os homes háselles ter en conta no día do xuízo. Pois polas túas palabras declararante xusto e polas túas palabras condenarante. And by your words, you will be condemned. Entón, para replicar, algúns letrados e fariseos dixéronlle, Mestre, queremos ver un sinal teu. We want
want to see a miraculous sign from you. Respondeulles el, unha xeración perversa e adúltera reclama un sinal. Pois non se lle dará máis sinal co de Xonás o profeta. Except the sign of the prophet Jonah. Que así como estivo Xonás no ventre do peixe, así estará o Fillo do home no seo da terra 3 días e 3 noites. Os habitantes de Nínive enfrontaránse no xuízo con esta xeración para condenala, porque se converteron cando escoitaron a predicación de Xonás, pero aquí está quen é máis ca Xonás. And now one greater than Jonah is here. A raíña do sur enfrontarase no xuízo con esta xeración e fará que a condenen, porque ela veu desde o cabo do mundo para escoitar a sabedoría de Salomón e aquí está quen é máis ca Salomón. And now one greater than Solomon is here. Cando o espírito inmundo sae do home, vai polos ermos adiante buscando acougos sen atopalo. It goes through arid places seeking rest and does not find it. Entón di, volverei á casa de onde saín, e ao chegar atopa a casa desocupada, barrida e ordenada. Occupied, swept clean, and put in order. Entón vai, colle consigo outros 7 espíritos aínda peores ca ele establécense alí, e o final daquel home acaba sendo peor co principio. Así lle vai pasar tamén a esta xeración malvada. The final condition of that man is worse than the first. That is how it will be with this wicked generation. Mentres Xesús lle estaba falando á xente, súa nai e máis os seus irmáns presentáronse fora buscando o xeito de falaren con el. Díxolle un, mira que túa nai e máis os teus irmáns están aí fora, que te buscan para falaren contigo. El respondeu o que lle dicía, quen é miña nai e quen son os meus irmáns. E, sinalando coa man os seus discípulos, dixo, velai a miña nai e máis os meus irmáns. O que cumpre a vontade do meu Pai Celestial, ese é o meu irmán, a miña irmá e máis a miña nai. And sister and mother. Naquel día Xesús saiu da casa e foise sentar á beira do mar. Tanta era a xente reunida ao pé del, que tivo que subir e sentar nunha barca, mentres a xente toda ficaba na beira. E faloulles de moitas cousas en parábolas. Dicía, dunha vez saiu un labrego a sementar. Went out to sow his seed. E ao botar a semente, parte dela foi caendo polo camiño adiante, viñeron os paxaros e comérona. And ate it up. Outra caeu entre as pedras, onde apenas había terra, e naceu de contado, porque a terra non tiña fondura. Because the soil was shallow. Pero non ben saiu o sol, queimouna, e como non tiña raíz, secou. Because they had no root. Outra parte caeu na silveira, e ao medraren as silvas afogárona. Outra caeu en boa terra, dando froito, unha, 100, outra, 60, outra, 30. Where it produced a crop 100, 60, or 30 times what was sown. Quen teña oídos que escoite? Ears, let him hear. E achegándose os discípulos dixéronlle, porque lles falas en parábolas. Why do you speak to the people in parables? El respondeulles, porque a vos concedeusevos coñecer os misterios do reino dos ceos, pero a eles non. Pois a quen ten daráselle ata sobrarlle, pero a quen non ten aínda o que ten se lle quitará. Not have even what he has will be taken from him. Por iso fálolles eu en parábolas, porque mirando,
non ven e escoitando, non oen nin entenden. Though hearing, they do not hear or understand. Cúmprese así neles o que profetizara Isaías dicindo, oír, oiredes, pero non entenderedes, ollar, ollaredes, pero non veredes. You will be ever hearing, but never understanding. You will be ever seeing, but never perceiving. Porque o corazón deste pobo está insensibilizado, endureceron os seus oídos e pecharon os seus ollos, para non veren cos ollos, nin oíren cos oídos, nin entenderen co seu corazón, nin se converteren para que eu os cure. Hear with their ears, understand with their hearts, and turn. And I would heal them. Ditosos, en troques, os vosos ollos, porque ven, e máis os vosos oídos, porque oen. Pois asegurovos que moitos profetas e xustos arelaron ver o que vos vedes, e non o viron, e oír o que vos oídes, e non o oíron. Escoitade, logo, vos a parábola do sementador. Sempre que un escoita a palabra do reino e non a entende, ven o maligno e repáñalle o sementado no seu corazón, esa é a que caeu no camiño. O que caeu entre as pedras, ven ser aquel que, escoitando a palabra, de seguida a recibe con alegría. Pero, o non ter raíz é ser inconstante, así que veñen as dificultades ou a persecución por causa da palabra, de seguida abandona. O que cae na silveira, ven ser aquel que escoita a palabra, pero as preocupacións do mundo e o engado das riquezas afogan a palabra e queda sen dar froito. Pero o que foi sementado en boa terra, ven ser aquel que escoita a palabra e a comprende, este sí que dá froito e produce nun caso 100, noutro 60 e noutro 30. Yielding 100, 60, or 30 times what was sown. E contoulles outra parábola, parécese o reino dos ceos a un home que sementou boa semente na súa leira. Pero mentres todos dormían, o seu inimigo veu sementar xoio polo medio do trigo e marchou. Cando espigou a planta e deu trigo, apareceu o xoio tamén. Os criados do dono fóronlle dicir, Señor, ti non sementaras boa semente na túa leira. De onde lle ven, logo, o xoio? El contestoulles, isto é obra dun inimigo. Os criados preguntáronlle, queres que o vaiamos a arrincar? El respondeulles, non, non sexa que o collerdes o xoio arrinquedes tamén o trigo. Deixádeos medrar xuntos deica a sega, que no tempo da sega elles dicir aos segadores, apañade primeiro o xoio, e atádeo en mollos para queimalo, e o trigo recollédeo na miña arca. E contoulles outra parábola, o reino dos ceos é semellante a un grán de mostaza que un home sementou na súa horta. A mostaza ven sendo a máis pequerrecha de todas as sementes, pero cando medra chega a ser meirande ca todas as hortalizas, converténdose nunha árbore, de tal xeito, que mesmo os paxaros veñen facer o niño nas súas polas. Díxolles outra parábola, o reino dos ceos é semellante ao fermento que unha muller amasou en 3 medidas de fariña ata que todo levedou. Todo isto lle falou Xesús en parábolas á xente, e nada lle falaba que non fose por medio de parábolas. De xeito que se cumprise o que dixera o profeta, abrirei a miña boca para dicir parábolas, proclamarei cousas escondidas desde que o mundo é mundo. Entón, deixando a xente, foise para a casa. Achegáronselle os seus discípulos e pedíronlle, explícanos a parábola do xoio na leira. El respondeu, o que sementa a boa semente é o fillo do home.
A leira é o mundo, a boa semente son os fillos do reino, os xoios son os fillos do malo. Sons of the kingdom. The weeds are the sons of the evil one. O inimigo que a sementa é o Satán, a sega é a fin do mundo e os segadores son os anxos. Harvest is the end of the age, and the harvesters are angels. E así como se entrecolle o xoio e se bota no lume, así pasará na fin do mundo. Fire, so it will be at the end of the age. Mandará ao fillo do home os seus anxos, e quitarán do seu reino todos os escándalos e a todos os que fan o mal. His kingdom, everything that causes sin, and all who do evil. E botarános no forno do lume, onde será o pranto e o renxer dos dentes. Entón, os xustos resplandecerán como o sol no reino de seu Pai. Quen teña oídos que escoite. He who has ears, let him hear. O reino dos ceos é semellante a un tesouro agachado nunha leira. O home que o atopou vólveo a agachar, e, cheo de alegría, vai vender canto ten para mercar aquela When a leira. man found it, he hid it again, and then in his joy, sold all he had and bought that field. Tamén se parece o reino dos ceos a un tratante de perlas finas. Is like a merchant looking for fine pearls. En atopando unha de grande valor, foi vender canto tiña e mercouna. He had and bought it. Do mesmo xeito é semellante o reino dos ceos a un aparello de rapeta alargado no mar que recolleu peixes de todas as castes. Unha vez cheo, tiran por el para a ribeira e, sentados, escollen os bos nun queipo e os malos tiran con eles. Baskets, but threw the bad away. Así será na fin do mundo, sairán os anxos e arredarán os malos dos xustos. The wicked from the righteous. Para botalos no forno do lume, alí será o pranto e o renxer dos dentes. Entendedes todo isto? Have you understood all these things? Eles responderon, entendemos. Yes. They replied, El concluiu, por iso todo letrado que se fai discípulo do reino dos ceos parécese ao dono dunha casa que saca das súas arcas o novo e máis o bello. Is like the owner of a house who brings out of his storeroom new treasures as well as old. E resulta que cando Xesús acabou de expoñer estas parábolas marchou de alí, from there. indo para a súa terra. His hometown, he Alí con tal xeito lles ensinaba na sinagoga que dicían abraiados, de onde lle veñen a este esa sabedoría e eses milagres. they asked, Non é o fillo do carpinteiro? Non se chama María súa nai, e seus irmáns Santiago, Xosé, Simón e Xudas? E súas irmás non viven conosco. Entón de onde lle ven todo isto? Estaban realmente escandalizados por causa del, pero Xesús díxolles, a un profeta só o aceptan mal na súa terra e na súa casa. And in his own house is a prophet without honor. E alí non fixo moitos milagres pola falta de fe daquela xente. because of their lack of faith. Naquel tempo chegou a sona de Xesús aos oídos de Herodes, o tetrarca. About Jesus. Este comentou cos seus cortesáns, ese é Xoán Bautista, que resucitou de entre os mortos con poderes milagrosos. That is why miraculous powers are at work in him. Pois Herodes prendera a Xoán, metendo na cadea por cousa de Herodías, muller de seu irmán Filipo. Brother Philip's wife, Porque Xoán non paraba de lle dicir, non che está permitido vivir arrimado con ela. to have her. E aínda que Herodes o quería matar, tiñalle medo a xente, que o consideraba un profeta. Him a prophet. Mais, cando Herodes celebrou o seu día de anos, a filla de Herodías bailou diante de todos. And pleased E tanto lle agradou a Herodes, que lle prometeu baixo xuramento darlle o que lle pedira. give her whatever she asked. E
Ela, encirrada pola súa nai, díxolle: tráeme nunha bandexa a cabeza de Xoán Bautista. O rei entristeceuse, pero, como o xurara e por cousa dos convidados, ordenou que lla trouxesen. He ordered that her request be granted. E mandou que fosen decapitar a Xoán na cadea. In the prison. Trouxeron a cabeza nunha bandexa e entregáronlle á rapaza, que lla levou á nai. Who carried it to her mother. Logo viñeron os seus discípulos recoller o corpo e sepultalo. Despois foron informar a Xesús. Cando o soubo, Xesús retirouse de alí nunha barca a un lugar deserto e arredado. Privately. En canto a xente o soubo, foino seguindo por terra desde as vilas. Hearing of this, the crowds followed him on foot from the towns. Así, cando desembarcaron, atopouse cun gran xentío. He had El, conmovido, curou a todos os enfermos. healed their sick. Chegada a tarde, os discípulos foron onde a ele e dixéronlle: o lugar está moi arredado e a hora moi avanzada. Será mellor que despidas a xente para que vayan ás aldeas e merquen comida. Xesús díxolles: non precisan marchar, dádelles vós de comer. Eles responderon: aquí non temos máis ca 5 bolos de pan e máis 2 peixes. Pero Xesús replicoulles: pois, traédemos aquí. And he directed the people to sit down on the grass. E mandando recostar a xente na herba, colleu os 5 bolos e máis os 2 peixes, ergueu a mirada ao ceo, dixo a bendición, partiu os bolos e deullelos aos discípulos, que á súa vez llos pasaron á xente. Then he gave them to the disciples, and the disciples gave them to the people. E comeron todos ata se fartaren, enchendo coas sobras 12 cestas. And the disciples picked up 12 basketfuls of broken pieces that were left over. Os que comeron eran uns 5.000, sen contar mulleres nin nenos. 1,000 men, besides women and children.
De seguida mandou aos seus discípulos que embarcasen e que fosen diante para a outra banda, mentres el despedía a xente. while he dismissed the crowd. Despois de despedila, subiu ao monte para orar el só e alí colleuno a anoitecida. When evening came, he was there alone. E, xa a moitos metros no medio do mar, as ondas batían na barca, pois levaban o vento en contra. By the waves, because the wind was against it. Ao riscar o día, Xesús foi cara a eles, camiñando polo mar. To them, walking on the lake. E os discípulos, vendo camiñar polo mar, asustáronse dicindo, é unha fantasma, e cheos de medo, empezaron a berrar. Cried out in fear. De seguida faloulle Xesús dicindo, tranquilos, non teñades medo, que son eu. Respondeulle Pedro, Señor, se es ti, mándame que vai a onda ti, camiñando pola auga. Replied, Tell me to come to you on the water. El díxolle, ven. Baixou Pedro da barca, e púxose a camiñar pola auga, dirixíndose a Xesús. down out of the boat, Pero, ao sentir o vento forte, colleu medo, empezou a afundirse e púxose a berrar, Señor, sálvame. but when he saw the wind, he was afraid. And beginning to sink, cried out, Lord, save me. Axiña Xesús, dándolle a man, agarrouno e díxolle, home de pouca fe, porque dubidas. You have little faith. he said. Why did you doubt? E ao subiren eles á barca, quedouse o vento. The wind died down. Os que estaban na barca prostráronse ante el dicindo, realmente ti es fillo de Deus. Oh, the Son of God. Rematada a travesía, chegaron á terra de Xenesaret. Ao recoñecelo, os homes do lugar mandaron aviso a toda a comarca. Word to all Leváronlle todos os enfermos, people brought all their sick to him. rogándolle que lles deixase tocar tan sequera a orla do seu manto. His cloak. Cantos o tocaron curaron. All who touched him were healed. Entón achegáronse a Xesús un grupo de fariseos e letrados de Xerusalén e preguntáronlle: Had asked, Porque os teus discípulos quebrantan a tradición dos devanceiros e non lavan as mans antes de comer. El contestoulles, e logo porque quebrantades vos o mandamento de Deus por causa de vosa tradición. Porque Deus dixo, mira por teu pai e máis por túa nai, e quen abandone a seu pai ou súa nai é reo de morte. Pero vos dispoñedes, quen lle diga a seu pai ou a súa nai, ofrézolle ao templo o sustento que teño para vos. Non ten por que coidar de seu pai,
así invalidades o mandamento de Deus por mor da vosa tradición. Hipócritas, ben profetizou de vos o profeta Isaías cando dixo: Este pobo hónrame cos labios, pero o seu corazón está lonxe de min. Inutilmente me renden culto, porque a doutrina que ensinan non son máis ca costumes humanos. E, convocando a xente, díxolles: escoitade e procurade entender. Non é o que entra pola boca o que mancha o home, o que sae pola boca, iso sí que mancha o home. But what comes out of his mouth, that is what makes him unclean. E, achegándoselle os discípulos, dixéronlle: Ti sabes que os fariseos se escandalizaron ao escoitaren a túa palabra. El contestoulles: Toda planta que non plantase meu Pai celestial arrincarase de raíz. Deixádeos, son cegos e guías de cegos. Se un cego guía a outro cego, ambos caerán na cova. Rogoulle Pedro: explícanos a comparanza. El díxolle: tamén vos estades aínda sen entender? Non comprendedes que todo o que entra pola boca vai dar o ventre, e de alí o excusado. Pero o que sae pola boca procede do corazón, e isto sí que mancha o home. Porque do corazón proceden os malos pensamentos, os asasinatos, os adulterios, as fornicacións, os roubos, os falsos testemuños, as blasfemias. Isto é o que mancha o home, pero comer sen lavar as mans, iso non mancha o home. Saindo de alí foi Xesús para a comarca de Tiro e Sidón. E apareceu unha muller cananea daqueles contornos, que berraba: Compadécete de min, Señor, fillo de David, a miña filla está atormentada por un demo. Pero el non respondeu palabra. Achegándoselle os seus discípulos, rogábanlle: Despídia, que ven berrando detrás de nós. El contestoulles: Non fun enviado máis que as ovellas extraviadas da casa de Israel. Pero el alcanzounos e, prostrándose, suplicoulle: Señor, váleme. El respondeulle: Non é ben quitarlles o pan aos fillos para llelo botar aos cadelos. Pero ela contestou: Non é, Señor, non, pero tamén os cadelos comen das faragullas que caen da mesa dos seus amos. Entón respondeulle Xesús: Muller, a túa fe é ben grande, fágase, logo, como desexas. E a súa filla ficou sa naquela hora. Marchou Xesús daquela terra e chegou onda ao mar de Galilea. Subiu a un monte e sentou ali. E veu a pé del un mundo de xente, traendo consigo coxos, cegos, eivados, xordos e outros moitos, botábanos aos pés de Xesús e el curábos a todos.
De xeito que a xente ficaba pasmada vendo os mudos falar, curados os eivados, os coxos andar e os cegos ver, e glorificaban o Deus de Israel. blind seeing, and they praised the God of Israel. Chamou Xesús polos seus discípulos e díxolles: Dame pena esta xente, hai 3 días que veñen tras miña e non teñen que levar á boca. Non os quero despedir sen tomaren nada, porque poderían esmorecer polo camiño. Dixéronlle os discípulos: E de onde imos sacar, nun lugar deserto, pan abondo para fartar tanta xente? Pero el preguntoulles: E logo, cantos pans tedes? Eles responderon: 7 e máis algúns peixes. Mandou que a xente sentase no chan. To sit down on the ground. Despois colleu os 7 bolos e máis os peixes, rezou acción de grazas, partiunos e deu hielos aos seus discípulos, e os discípulos dábanllos á xente. They all ate and were satisfied. Comeu a xente a se fartar, e cos anacos que sobraron encheron 7 cestas. 7 basketfuls of broken pieces that were left over, Os que comeron eran uns 4.000 homes, sen contar mulleres nin nenos. besides women and children. Despois despediu a xente, subiu á barca e foise para a terra de Magadán. And went to the vicinity of Magadan. Chegaron os fariseos e máis os saduceos, e, para o poñeren a proba, pedíronlle que lles mostrase un sinal do ceo. A sign from heaven. El respondeulles: Vos a tardiña dicides, vai vir bo tempo, porque hai roibéns no ceo. E a mañanciña, vai haber treboada, porque o ceo está sombrizo. Así que sabedes discernir o cariz do ceo, e non sodes capaces de interpretar os sinais dos tempos. Esta xeración malvada e adúltera reclama un sinal. Pois non se lle vai dar máis sinal co de Xonás. E deixounos coa palabra na boca. Except the sign of Jonah. Jesus then left them and went away. O pasaren para a outra banda, os discípulos esqueceron levar pan. Take bread. E díxolle Xesús: Tede coidado. Jesus said to them, Ollo co fermento dos fariseos e saduceos. Be on your guard against the yeast of the Pharisees and Sadducees. Comentaban entre eles: É que non trouxemos pan. themselves and said, It is because we didn't bring any bread. Xesús decatouse e díxolles: Como homes de pouca fe, así que estades aí debatendo que non tedes pan. Why are you talking among yourselves?
Aínda non acabades de entender e non vos acordades dos 5 bolos de pan para 5.000 e de cantas cestas enchestes. Nin dos 7 bolos para 4.000 e de cantas cestas enchestes. Como non entendedes que non era de pan do que eu vos falaba. Coidado. Ollo co fermento dos fariseos e dos saduceos. Entón comprenderon que non lles falara de que tivesen coidado co fermento do pan, senón da doutrina dos fariseos e saduceos. but against the teaching of the Pharisees and Sadducees. Cando chegou á comarca de Cesarea de Filipo, preguntoulle Xesús aos seus discípulos, quen di a xente que é o Fillo do home? Eles responderon, uns, que Xoán Bautista, outros, que Elías, outros, que Xeremías ou algún dos profetas. Jeremiah or one of the prophets. Insistiu, e vós, quen dicides que son? He asked. Who do you say I am? Respondeu Simón Pedro, ti és o Mesías, o Fillo do Deus vivo. The Son of the living God. E Xesús contestoulle, ditos o ti, Simón, fillo de Xonás, porque iso non cho revelou ninguén de carne e sangue, senón meu Pai que está no ceo. For this was not revealed to you by man, but by my Father in heaven. E eu aseguroche que ti es Pedro, a pedra, e sobre esta pedra vou edificar a miña igrexa, e as portas do inferno non prevalecerán en contra dela. Will not overcome it. Dareiche as chaves do reino dos ceos, todo o que ates na terra, ficará atado nos ceos, e todo o que desates na terra, ficará desatado nos ceos. In heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. E mandoulles aos discípulos que non dixesen nada de que el era o Mesías. Anyone that he was the Christ. Desde aquela empezou Xesús a aclararlles aos seus discípulos que tiña que ir a Xerusalén e que alí o ían facer padecer moitos anciáns, os sumos sacerdotes e os letrados, que o ían executar e que ao terceiro día había resucitar. The law, and that he must be killed, and on the third day be raised to life. Pedro, collendo á parte, empezou a rifar con el, dicindo, Deus te libre, Señor, a ti non che pasará nada diso de maneira ningunha. And said to Peter, Pero el, volvéndose, díxolle a Pedro, arreda de min, Satán. Ti es un tentador para min, porque non te deixas guiar por Deus senón polos homes. You are a stumbling block to me. You do not have in mind the things of God, but the things of men. Entón díxolle Xesús aos seus discípulos, se alguén quere vir comigo, que renuncie a si mesmo, que cargue coa súa cruz e que me siga. Take up his cross and follow me. Porque quen queira poñer a salvo a súa vida, perderá, pero quen a perda pola miña causa, poñerá a salvo. Whoever loses his life for me will find it. Pois de que lle serve ao home gañar o mundo enteiro se perde a súa vida? Gains the whole world. E que pode dar un home para recobrar a súa vida? Soul, or what can a man give in exchange for his soul? Porque o Fillo do home a vir coa gloria de seu Pai entre os anxos, entón pagará a cada quen conforme á súa conduta. According to what he has done. Tende por seguro que algúns dos aquí presentes non morrerán sen veren antes o Fillo do home vir no seu reino. Will not taste death before they see the Son of Man coming in his kingdom. 6 días despois colleu Xesús a Pedro, a Santiago e a Xoán seu irmán, e subiu con eles sós a un monte alto. and led them up a high mountain by themselves.
Alí transfigurouse diante deles, o seu rostro resplandecía como o sol, e os seus vestidos viraron brancos como a luz. Clothes became as white as the light. Nisto apareceron Moisés e máis Elías falando con el. Moses and Elijah talking with Jesus. Pedro colleu a palabra e díxolle a Xesús: Señor, que ben estamos aquí. Se queres, farei aquí 3 tendas, unha para ti, outra para Moisés e outra para Elías. E aínda estaba falando cando apareceu unha nube luminosa que os cubriu, e unha voz saindo da nube dixo: Este é o meu fillo benquerido, o meu predilecto, escoitádeo. With him I am well pleased. Listen to him. Ao escoitaren isto, os discípulos caeron debruzados, cheos de temor. Xesús achegándose, tocounos e díxolles: Erguédevos, non teñades medo. Don't be afraid. E levantando os ollos, non viron a ninguén fora de Xesús. Except Jesus. Cando baixaban do monte, Xesús encargoulles: Non lle faledes desta visión a ninguén, ata que o Fillo do home resucite de entre os mortos. The Son of Man has been raised from the dead. E preguntáronlle os discípulos: Como é que din os letrados que primeiro ten que vir Elías? Must come first. El respondeu: Sí, Elías tiña que vir e volver poñer todo en orde e restablecelo todo. Pero eu asegurovos que Elías xa veu, e non o recoñeceron, e fixeron con el o que quixeron, do mesmo xeito tamén o Fillo do home padecerá nas súas mans. In the same way, the Son of Man is going to suffer at their hands. Entón comprenderon os discípulos que o dixera referíndose a Xoán Bautista. About John the Baptist. E cando chegaron a onde estaba a xente acercouselle un home que deixeonllos. And knelt before him. Lle suplicou: Señor, ten compaixón do meu fillo, porque é lunático e sofre moito, xa ten caído no lume e na auga. Seizures and is suffering greatly. He often falls into the fire or into the water. Presentéillelo aos teus discípulos e non o deron curado. Respondeu Xesús: Xeración incrédula e perversa. Jesus replied, Ata cando vos terei que soportar? Traédemo aquí. How long shall I stay with you? How long shall I put up with you? Bring the boy here to me. Entón Xesús increpou ao demonio e saiu dele e desde aquela hora ficou curado o rapaz. was healed from that moment. Entón achegáronselle os discípulos e preguntáronlle en privado: Por que non o demos botado nós? El respondeulles: Pola vosa pouca fe. E asegurovos que se tivésedes sequera unha fe como un grán de mostaza, diriádeslle a este monte: Vai de aquí para alá, e o monte había ir.
E nada sería imposible para vos. El respondeulles pola vosa pouca fe. E aseguróvos que se tivésedes sequera unha fe como un grande mostaza, diríadeslle a este monte, vai de aquí para alá, e o monte había ir. E nada sería imposible para vos. Andando eles xuntos por Galilea, díxolle Xesús, o Fillo do home vano entregar nas mans dos homes. Que o matarán, pero o terceiro día resucitará. Eles ficaron moi tristes. And the disciples were filled with grief. Cando chegaron a Cafarnaún acercáronse a Pedro os cobradores da contribución do templo e preguntáronlle, sei que o voso mestre non paga contribución. Doesn't your teacher pay the temple tax? El respondeulles, sí que paga. He replied. E cando chegaron á casa, Xesús adiantouse a dicirlle, que che parece, Simón, os reis da terra de quen cobran as taxas ou contribucións, dos fillos ou dos alleos. When Peter came into the house, Jesus was the first to speak. What do you think, Simon? He asked, From whom do the kings of the earth collect duty and taxes? From their own sons or from others? Ao responder el que dos alleos, Xesús concluiu, polo tanto, os fillos están exentos. Jesus said to Con todo, para non ser ocasión de escándalo, vai ao mar, bota o anzol, colle o primeiro peixe que pique, e ábrelle a boca, alí atoparás unha moeda. Cóllea e entrega por min e máis por ti. Take it and give it to them for my tax and yours. Naquel momento acercáronse os discípulos a Xesús para lle preguntar quen é o máis importante no reino dos ceos. El chamou por un meniño e puxo no medio deles. and had him stand among them. And E dixo, asegurovolo, se non cambiades e non vos facedes coma nenos, non entraredes no reino dos ceos. Quen se faga pequeno coma este cativo será o máis importante no reino dos ceos. E quen acolla un meniño coma este no meu nome, acólleme a min. Pero quen escandalice a un destes pequenos que cren en min, máis lle valería que lle colgasen unha pedra de muiño ao pescozo e que o largasen ao fondo do mar. Large millstone hung around his neck and to be drowned in the depths of the sea. Hai do mundo polos seus escándalos. É irremediable que haxa escándalos, pero hai do home que provoca escándalos. Woe to the men to whom they come. Se a túa man ou o teu pé te pon en perigo, corto e tira o lonxe de ti, máis che vale entrar na vida manco ou coxo e non que te boten coas dúas mans e cos dous pés no lume eterno. And throw it away. It is better for you to enter life maimed or crippled than to have two hands or 2 feet and be thrown in eternal fire. E se o teu ollo te pon en perigo, arríncao e tira o lonxe de ti, máis che vale entrar na vida cun ollo só e non que te boten cos dous no lume do inferno. Than to have 2 eyes and to be thrown into the fire of hell. Coidadiño con desprezar a un destes cativos. Asegurovos que os seus anxos, no ceo, están sempre contemplando o rostro do meu Pai Celestial. Coidadiño con desprezar a un destes cativos. Asegurovos que os seus anxos, no ceo, están sempre contemplando o rostro do meu Pai Celestial. A ver, que vos parece? Se un home ten 100 ovellas e perde unha, non deixará as outras 99 no monte para ir buscar a descarreirada. E se a atopa, asegurovos que se alegrará máis con ela do que coas 99 que non se perderon. Do mesmo xeito, a vontade do voso Pai Celestial é que non se perda ningún destes pequenos.
Se teu irmán peca contra ti, vai e repréndeo, pero ti só con el se te escoita, conquistaches o teu irmán. If he listens to you, have won your brother over. Se non te escoita, leva contigo un ou dous, para que por medio de 2 ou 3 testemunhas quede resolto o asunto. May be established by the testimony of 2 or 3 witnesses. Se non vos fai caso, dillo á comunidade, e se tampouco lle fai caso á comunidade, sexa para ti como un pagán ou un recadador de impostos. Treat him as you would a pagan or a tax collector. Asegurovos que o que atedes na terra será atado no ceo, e o que desatedes na terra será desatado no ceo. Will be bound in heaven. And whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Asegurovos tamén que se dous de vos se poñen de acordo na terra para pedir calquera cousa, conseguirán o do meu Pai Celestial. Agree about anything you ask for. It will be done for you by my Father in heaven. Porque onde están 2 ou 3 reunidos no meu nome, ali no medio estou eu. There am I with them. Entón Pedro, achegándose, preguntoulle, Señor, cantas veces terei que perdoar a meu irmán se me segue ofendendo? Ata 7 veces? Respondeulle Xesús, non che digo ata 7 veces, senón ata 77. Por iso, o reino dos ceos é semellante a un rei que quixo facer as contas cos seus servidores. Settle accounts with his servants. Cando empezaba, presentousse un que lle debía varios millóns. 10,000 talents was brought E como non tiña con que pagar, o Señor ordenou que o vendesen a él con muller, fillos e canto tiña, para que así lle pagase. to repay the debt. O servidor botóuselle aos pés e suplicáballe, ten paciencia comigo, que choei pagar todiño. He begged. And I'll pay back everything. O Señor tivo dó daquel home e deixouno marchar, perdoándolle toda a súa débeda. Pero, ao saír, o servidor aquel atopouse cun compañeiro que lle debía unha insignificancia, agarrando pola gorxa, esganabo dicíndolle, paga o que me debes. And began to choke him. Pay back what you owe me. He demanded. Botándose aos seus pés, o compañeiro suplicáballe, ten paciencia comigo, que choei pagar todo. Pero non lle fixo caso e, aínda para máis, mandouno meter na cadea ata que lle pagase a débeda. Had the man thrown into prison until he could pay the debt. Os compañeiros, ao veren tal cousa, moi apesarados, fóronlle contar ao seu señor todo o que pasara. Everything that had happened. Entón o señor mandouno chamar e díxolle, servidor malvado. Eu perdoeiche toda aquela débeda, porque mo pediches. You wicked servant, he said. I canceled all that debt of yours because you begged me to. E logo non debías ti tamén compadecerte do teu compañeiro, como eu me compadecín de ti. E todo anoxado, o señor entregouno aos verdugos ata que lle pagase toda a débeda. To the jailers to be tortured until he should pay back all he owed. Así tamén fará con vos co meu Pai Celestial, se non perdoades de corazón cada un a seu irmán. Unless you forgive your brother from your heart. Cando terminou Xesús estes discursos, partiu de Galilea e veu para a terra de Xudea, na outra banda do Xordán. To the other side of the Jordan.
Seguiuno moita xente e el púxose a lles curar alí os enfermos. Chegaron onde el uns farixeos e preguntáronlle para poñéreno a proba, é lícito repudiar a muller por un motivo calquera. They asked, Is it lawful for a man to divorce his wife for any and every reason? El respondeu, sei que non sabedes que o Creador os fixo varón e femia desde o principio. E que dixo, por iso deixará o home a seu pai e máis a súa nai, unirase coa súa muller, e serán os dous unha soa carne. De xeito que xa non son dous, senón unha soa carne. Polo tanto, o que Deus xuntou, que non o separe o home. Preguntáronlle, e logo como é que Moisés mandou entregar o certificado de divorcio e repudiala. El respondeu, debido á dureza do voso corazón, permitiuvos Moisés repudiar as vosas mulleres, pero ao principio non era así. Asegurouvos que quen repudia a súa muller, sacado que estea malvivindo, e casa con outra, comete adulterio. Entón dixéronlle os discípulos, pois é a situación do home respecto á muller e esa, casar non nos fai avío ningún. El contestoulles, non todos entenden esta linguaxe, senón aqueles a quen se lles concedeu. Hainos que non poden casar, porque naceron así do ventre da súa nai, outros, porque así os fixeron os homes, e outros, porque eles mesmos se fixeron así polo reino dos ceos. Quen poida entender, que entenda. Leváronlle entón uns nenos, para que lles impuxese as mans e rezase por eles. Pero os discípulos rifábanlles. Mais Xesús díxolles, deixade que os nenos se acheguen a min, non llelo privedes, porque deles é o reino dos ceos. E despois de lles impoñer as mans, marchou de alí. Nisto acercouse un para lle preguntar, Mestre, que teño que facer de bo para cadar a vida eterna? El contestoulle, porque me preguntas acerca do bo? Soamente un é bo. E se queres entrar na vida, garda os mandamentos. El preguntoulle, cales? Non matarás, non cometerás adulterio, non roubarás, non darás falso testemuño. Honra a teu pai e a túa nai, e ama ao teu próximo como a ti mesmo. O mozo contestou, todas esas cousas xa as gardo. Que é o que me falta? Respondeulle Xesús, se queres ser perfecto, vai, vende canto tes, e dállelo aos pobres, e terás un tesouro no ceo, e despois, ven e sígueme. Oindo estas cousas, o mozo marchou moi aflixido, tiña moitos bens. Entón díxolle Xesús aos seus discípulos, asegurouvos que lles vai ser difícil aos ricos entrar no reino dos ceos. Volvo a asegurarvos, é máis fácil para un camelo pasar polo ollo dunha agulla que para un rico entrar no reino dos ceos. Oindo aquilo, os discípulos aínda estaban máis abraiados e comentaron, pero logo, en se vai poder salvar. Mirando para eles fixamente, díxolles, sí, para os homes é imposible, pero para Deus todo é posible. Entón interveu Pedro dicindo, pois nós deixámolo todo e seguímoste. Que nos vai tocar? Xesús respondeu, asegurovos que vós, os que me seguistes, cando chegue o mundo novo e o Fillo do home sente no trono da súa gloria, sentaredes en 12 tronos para xulgardes as 12 tribos de Israel. E todo aquel que deixou casas ou irmáns, ou pai ou nai ou fillos ou leiras, por causa do meu nome, recibirá 100 veces máis e herdará a vida eterna. E hai moitos que son os primeiros e serán os últimos, e moitos que son os últimos e serán os primeiros.
first. Porque o reino dos ceos parécese a un propietario que saiu pola mañá cedo a contratar xornaleiros para a súa viña. Axustou con eles o xornal dun denario e mandounos á súa viña. Saiu outra vez a media mañá e atopou outros en traballo na praza. E díxolles, ide vós tamén a miña viña, e dareivos o xusto. Eles foron. De novo saiu polo mediodía e pola tarde, facendo o mesmo. Pero aínda volveu saír a tardiña, e atopando outros parados na rúa, díxolles, pero, que facedes aquí, todo o día sen traballar? About the 11th hour, he went out and found still others standing around. He asked them, Why have you been standing here all day long doing nothing? Eles responderon, é que ninguén nos contratou. El díxolles entón, ide vós tamén a miña viña. Anoitecendo xa, díxolle o dono da viña ao administrador, chama aos xornaleiros e págalles o xornal, empézasme polos últimos e acabas polos primeiros. Chegan os da derradeira hora e dalles un denario a cada un. Cando chegaron os primeiros coidaron que lles darían máis, pero tamén recibiron cadan seu denario. O recibilo murmuraban contra o propietario. Eses, os derradeiros, traballaron unha hora só e trátalos igual ca nós, que aturamos o peso e a caloraza do día. Pero el replicoulle a un deles, amigo, non che fago ningunha inxustiza. Non axustamos un denario. Pois colle o teu e vaite. E logo, se quero darlle o último igual ca a ti. Non teño dereito a facer o que quero co que é meu? Ou é que ti ves con mal ollo que eu sexa bo? Así, dese mesmo xeito, os últimos serán os primeiros, e os primeiros serán os últimos. Segundo ía subindo a Xerusalén, chamou a un lado os 12 polo camiño e díxolles: Vede que subimos a Xerusalén, e que alí lles van entregar o Fillo do Home aos sumos sacerdotes e máis aos letrados, condenarano a morte. E entregarano aos pagáns para que fagan riso del, o azouten e o crucifiquen, pero ao terceiro día resucitará. On the third day, he will be raised to life. Entón achegóuselle a nai dos fillos do Zebedeo cos seus fillos, prostrándose para pedirlle algo. El preguntoulle, que queres? Respondeulle, manda que estes dous fillos meus senten un á túa dereita e outro á túa esquerda no teu reino. Respondeulle Xesús, non sabedes o que pedides. Poderedes beber o cáliz que eu teño que beber? Respondéronlle, podemos. Can you drink the cup I am going to drink? We can. They answered. Xesús replicou, o meu cáliz beberédelo, pero sentar á miña dereita ou á miña esquerda, iso non depende de min concedelo, é para quen o meu Pai o ten preparado. These places belong to those for whom they have been prepared by my Father.
O escoitaren isto os outros 10, anoxáronse todos cos dous irmáns. Entón Xesús chamou por eles e díxolles: xa sabedes que os xefes dos povos os tiranizan, e os poderosos os asoballan. Pero entre vós non pode ser así. Nin moito menos, quen queira ser importante, que sirva aos demais. E quen queira ser o primeiro, que sexa o máis servizal. Porque o Fillo do Home non veu a que o sirvan, senón a servir e a entregar a súa vida en rescate por todos. E ao saíren de Xericó, seguiuno moita xente. Sentados a carón do camiño, había dous cegos que, cando oíron que pasaba Xesús, puxéronse a berrar: Fillo de David, ten piedade de nós. A xente rifáballes para que calasen, pero eles berraban aínda máis alto: Señor, Fillo de David, ten piedade de nós. Xesús parou, chamounos e preguntoulles: que queredes que vos faga? Eles responderon: Señor, que se nos abran os ollos. Compadecido Xesús, tocoulles os ollos, e de contado recobraron a vista, e foron tras el. Immediately it received their sight and followed him. E cando se aproximaban a Xerusalén e chegaron a Betfagé, o pé do monte das Oliveiras, mandou Xesús a dous discípulos, dicíndolles: ide á aldea que tendes aí de fronte, e de seguida atoparedes unha burra atada e un burriño con ela, ceibádeos e traédeos. Se alguén vos pregunta algo, respondedeslle que lle fan falta ao Señor, e que de seguida llos mandará de volta. Isto sucedeu para que se cumprise o que fora dito polo profeta. Dicídelle á filla de Xión: velai o teu rei que ven onda ti, humilde e montado nunha burra, nun burro, fillo de animal de carga. Foron os discípulos e fixeron o que Xesús lles mandara. Trouxeron a burra e máis o burriño, botáronlle enriba os mantos e Xesús montou. Moita xente estendeu os mantos no camiño, outros cortaron polas das árbores, e estendéronas tamén no camiño. E a xente que ia diante máis os que o seguían gritaban: Hosana ao fillo de David. Bendito o que ven no nome do Señor. Hosana nas alturas.
E ao entrar en Xerusalén, toda a cidade conmovida preguntaba: quen é este? A xente respondía: este é o profeta Xesús, o de Nazaret de Galilea. Entrou Xesús no templo e botou fora os tendeiros e compradores do templo, derrubando as mesas dos cambiadores e os postos dos vendedores de pombas. He overturned the tables of the money changers and the benches of those selling doves. E díxolles: está escrito, a miña casa será casa de oración, pero vós convertédela en cova de bandidos. But you are making it a den of robbers. No templo rodearon os cegos e coxos e curounos. Pero os sumos sacerdotes e os letrados, vendo os milagres que facía e os nenos que exclamaban no templo: Hosana ao fillo de David, indignáronse. E dixéronlle: sei ca non é o que estes nenos din? Xesús respondeulles: sí, e logo nunca lestes aquilo, da boca dos meniños de peito fixeches saír unha loanza. Have you never read? From the lips of children and infants, you have ordained praise. E deixándoos, saiu da cidade cara a Betania, onde pasou a noite. Pola mañá cedo, cando regresaba á cidade, sentiu fame. Vendo unha figueira ao pé do camiño, achegouse a ela, pero nada atopou fora de follas. Entón dixo: nunca máis darás froito. E de súpeto secou a figueira. Then he said to it, May you never bear fruit again. immediately the tree withered. Vendo aquilo os discípulos, preguntaron abraiados, porque secou de súpeto a figueira. They asked, Xesús respondeu: eu asegurovos que se tendes fe e non dubidades,
non faredes soamente o da figueira, senón que se lle dixerdes a este monte, arríncate de aí e bótate no mar, mesmo iso se faría. Todo canto pidades con fe na oración, recibirédelo. Entrou no templo e mentres ensinaba, acercáronselle os sumos sacerdotes e máis os senadores do pobo para lle preguntaren con que autoridade faz esas cousas. Quen che deu tal autoridade? Xesús respondeulles, vouvos facer tamén eu a vos unha pregunta, e se respondedes, dígovos eu tamén con que autoridade fago estas cousas. O bautismo de Xoán, de onde era? Era cousa de Deus ou dos homes? Eles razoaban entre si dicindo, se respondemos de Deus, preguntarános, entón por que non crestes nel? Pero se respondemos dos homes, temémoslle o pobo, porque todos teñen a Xoán por profeta. E contestaronlle a Xesús, non sabemos. Xesús replicou, pois eu tampouco non vos vou dicir con que autoridade fago estas cousas. Pero, que vos parece? Un home tiña 2 fillos. Foi onde ao primeiro e díxolle, meu fillo, vai traballar hoxe na viña. El respondeu, non quero, pero despois, arrepentido, foi. Foixe onde o outro e díxolle o mesmo. El respondeu, vou, señor, pero non foi. Quen dos 2 fixo a vontade do Pai? Respondéronlle, o primeiro. Entón díxolle Xesús, asegurovos que os recadadores e máis as prostitutas entrarán no reino de Deus antes ca vós. Porque veu Xoán para vos ensinar o camiño da xustiza, e non lle fixestes caso, en cambio, os recadadores e máis as prostitutas, sí que llo fixeron. Pero vos, aínda despois de ver aquilo, nin vos arrepentistes nin crestes. Escoitade outra parábola. Dunha vez había un propietario que plantou unha viña, rodeouna dunha sebe, cavou nela un lagar e construíu un caseto para o garda. Logo arrendoulla a uns viñateiros e marchou para lonxe. Cando chegou o tempo da vendima, mandou os seus criados aos viñateiros para cobrar as rendas. Pero os viñateiros agardáronos, e a un zorregáronlle, a outro matárono e a outro apedrárono. De novo mandou outros criados, máis numerosos, pero tratáronos do mesmo xeito. Por último, mandoulles o seu propio fillo, dicindo para sí, o meu fillo hano respectar. Pero os viñateiros, ao veren o fillo, comentaron, este é o herdeiro, veña, matémolo, e a herdanza será a nosa. E agarrárono, botárono fora da viña e matárono. Ben, e cando veña o señor da viña, que fará cos viñateiros aqueles? Respondéronlle, a eses malvados faraos morrer de mala morte, e arrendaralles a viña a outros viñateiros, que lle paguen as rendas no seu tempo. Díxolles entón Xesús, sei que non lestes nunca na Escritura, a pedra que desbotaron os canteiros e agora o esquinal, esa pedra colocouna o Señor, que regalía para nós. Por iso dígovos, quitarásevos a vos o reino de Deus, e daráselle a un pobo que produza vos froitos. Quen caia enriba desa pedra, esnaquizarase, pero aquel sobre quen ela caia, ficará esmagado. Oindo as súas parábolas, os sumos sacerdotes e máis os fariseos decatáronse de que ían por eles. Quixérono prender, pero tivéronlle medo á xente, que o tiña por profeta. E Xesús púxose de novo a falarlles en parábolas. Parécese o reino dos ceos a un rei que celebrou o casamento de seu fillo. Mandou os seus criados ir chamar polos convidados á boda, pero estes non querían ir.
but they refused to come. Volveu mandar outros criados, encargándolles, dicídelles aos convidados, mirade que teño preparado o banquete, xa están mortos os becerros e máis os demais animais cebados, todo está disposto, vide á boda. Fatted cattle have been butchered, and everything is ready. Come to the wedding banquet. Pero eles, sen lles faceren caso, fóronse, un ás súas leiras, outro aos seus negocios. Another to his business. Os demais botáronse aos criados, maltratáronos e matáronos. Seized his servants, mistreated them, and killed them. Entón o rei, todo indignado, mandou os seus exércitos, que acabaron cos asasinos aqueles e prendéronlle lume á cidade. And burned their city. E díxolles aos criados, a boda está preparada, pero os convidados non a merecían. Is ready, but those I invited did not deserve to come. Así que ide ás encrucilladas dos camiños, e a cantos atopedes, convidádeos á boda. Anyone you can find. Saíron aos camiños os criados e xuntaron a todos os que atoparon, bos e malos, enchéndose de convidados á sala da boda. Both good and bad. And the wedding hall was filled with guests. Cando entrou o rei para ollar os convidados, viu un home que non vestía traxe de boda. He noticed a man there who was not wearing wedding clothes. E díxolle, amigo, como entraches aquí sen traxe de boda? El ficou caladiño. Without wedding clothes. The man was speechless. Entón o rei díxolles aos camareiros, atádeo de pés e mans, e botádeo fora, ás tebras, onde será o pranto e máis o renxer dos dentes. Tie him hand and foot. And throw him outside. Into the darkness. Where there will be weeping. And gnashing of teeth. Porque os chamados son moitos, pero poucos os escollidos. But few are chosen. Entón os fariseos fóronse reunir para veren o xeito de pillalo en algún dito. E mandáronlle algúns dos seus discípulos e dos partidarios de Herodes, que lle preguntaron, Mestre, sabemos que és sincero, que ensinas o verdadeiro camiño de Deus e que non andas con miramentos, porque non te deixas levar polos respectos humanos. You are not swayed by men because you pay no attention to who they are. Dinos, logo, que che parece, está permitido pagarlle o tributo ao César ou non? Is it right to pay taxes to Caesar or not? Xesús, catando a malicia, contestoulles, porque me queredes comprometer, hipócritas. You hypocrites, why are you trying to trap me? Mostrádeme a moeda do tributo. Paying the taxes. Eles presentáronlle un denario. E el preguntoulles, de quen é esta imaxe e de quen fala esta inscripción? Contestáronlle, do César. Entón replicoulles, pois logo dádelle ao César o que é do César e a Deus o que é de What Deus. is Caesar's? And to God, what is God's? O oíren isto ficaron pasmados e, deixándoo, marcharon. Naquel día chegaron onde el uns saduceos, deses que din que non hai resurrección. E preguntáronlle, Mestre, Moisés dixo, se un morre sen deixar fillos, que o seu irmán case coa viúva, para lle dar descendencia ao irmán. His brother must marry the widow and have children for him. Pois este era o caso de 7 irmáns que había entre nós. O primeiro casou, pero como morreu sen fillos, deixoulle a muller ao seu irmán. He left his wife to his brother. O mesmo lle pasou ao segundo e máis ao terceiro. Third
E así os 7. Ao cabo, morreu tamén a muller. Ora, cando resuciten, de cal deles vai ser a muller, xa que estivo casada cos 7. since all of them were married to her. Respondeulle Xesús: andades descamiñados porque non comprendedes nin a Escritura nin o poder de Deus. Cando resuciten, non casarán nin eles nin elas, porque serán como anxos do ceo. nor be given in marriage. They will be like the angels in heaven. E volvendo á resurrección dos mortos, non tendes lido o que vos deixou dito Deus. Eu son o Deus de Abraham, o Deus de Isaac, o Deus de Xacó. Of Isaac. Ben, pois el non é Deus dos mortos, senón dos vivos. He is not the God of the dead, but of the living. E a xente, ao escoitalo, estaba maravillada da súa doutrina. Os fariseos, os informaren de que Xesús lle tapara a boca aos saduceos, reuníronse. E un deles, que era xurista, preguntoulle para poñelo a proba: Mestre, cal é o mandamento máis importante da lei? El respondeulle: amarás o Señor, o teu Deus, con todo o teu corazón, con toda a tua alma e con todo o teu entendemento. Este é o mandamento primeiro e máis grande. O segundo é semellante a él: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Destes 2 mandamentos dependen a lei enteira e máis os profetas. Estando reunidos os fariseos, preguntoulle Xesús: Que pensades vos do Mesías, de quen é fillo? Eles responderon: de David. El replicoulles: como é logo que David, movido polo Espírito, o chama Señor, dicindo: For he says, Díxolle o Señor ao meu Señor: senta á miña dereita, que vou poñer os teus inimigos como estrado dos teus pés. Ora, se David o chama Señor, como vai ser o seu fillo? how can he be his son? E ninguén foi capaz de lle responder palabra, e desde aquel día ninguén se atreveu a facerlle máis preguntas. Entón Xesús dirixiuse aos discípulos e máis á xente, dicindo: na cátedra de Moisés sentaron os letrados e máis os fariseos. Sit in Moses' seat. Facede, logo, e cumpride canto vos digan, pero non imitedes a súa conduta porque falan pero non cumpren. But do not do what they do, for they do not practice what they preach. Atan fardos pesados e cánganos no lombo dos outros, pero eles nin un dedo poñen para os mover. But they themselves are not willing to lift a finger to move them. Todo o que fan é para que os vexan, visten aparatosamente, ancheando as filacterias e as franxas dos seus mantos. And the tassels on their garments long. Buscan os primeiros postos nos banquetes e os primeiros asentos nas sinagogas. Important seats in the synagogues. Que lles fagan reverencias nos rueiros e que os chamen mestre. And to have men call them rabbi. Pero vos non vos fagades chamar Señor Mestre, pois un só é o voso Mestre, e todos vos sodes irmáns. For you have only one master. And you are all brothers. E a ninguén chamedes Pai na terra porque un só é o voso Pai, o celestial. Father. And he is in heaven. Nin tampouco vos fagades chamar dirixentes, porque un só é o voso dirixente, For you Cristo. have one teacher, the Christ, O máis importante entre vós debe ser o voso servidor. will be your servant. Porque quen se enaltece será rebaixado, e quen se rebaixa será enaltecido. And whoever humbles himself will be exalted. Ai de vós, letrados e fariseos hipócritas, que lles pechades aos homes o reino dos ceos. Nin entrades vós nin deixades entrar os que o intentan. You yourselves do not enter, nor will you let those enter who are trying to. Ai de vós, letrados e fariseos hipócritas, que lles pechades aos homes o reino dos ceos. And
nin entrades vos nin deixades entrar os que o intentan. Ai de vos, letrados e farixeos, hipócritas, que percorredes mar e terra para conseguir un prosélito, e cando o conseguides, facédelo fillo da perdición 2 veces máis ca vos. Ai de vos, guías cegos, que dicides, se alguén xura polo templo, non pasa nada, pero se xura polo ouro do templo, fica obrigado. Parvos e cegos. Que é máis importante, o ouro ou o templo que consagra o ouro? E tamén, se alguén xura polo altar, non pasa nada, pero se xura pola ofrenda que está enriba do altar, fica obrigado. Cegos. Que é máis importante, a ofrenda ou o altar que consagra a ofrenda? Quen xura polo altar, xura por ele máis por todo o que hai enriba del. E quen xura polo templo, xura por ele máis por aquel que o habita. E quen xura polo ceo, xura polo trono de Deus e máis por aquel que está sentado nel. Ai de vos, letrados e farixeos hipócritas, que pagádelo 10º pola menta, o anís e máis o comiño, e descoidades o máis importante da lei, a xustiza, a misericordia e a fidelidade. Pero é isto o que hai que practicar, aínda que sen descoidar o outro. Guías de cegos, que coades o mosquito e tragades o camelo. Ai de vos, letrados e farixeos hipócritas, que limpades por fora a copa e máis o prato, e por dentro estades ateigados de roubos e vicio. Farixeo cego, limpa primeiro o interior da copa para que o seu exterior fique tamén limpo. Ai de vos, letrados e farixeos hipócritas, que vos parecedes os sepulcros encalados, que por fora parecen fermosos e por dentro están cheos de osos de mortos e de impureza. Tamén vos por fora parecedes homes xustos, pero por dentro estades cheos de hipocrisía e inxustiza. Ai de vos, letrados e farixeos hipócritas, que lles construídes sepulcros aos profetas e adornades os monumentos dos xustos. E dicides, se vivísemos no tempo de nosos pais, nós non seríamos cómplices deles no asasinato dos profetas. De xeito que contra vós mesmos testemuñades que sodes os fillos dos que asasinaron os profetas. Pois veña, acabade tamén vos de encher a medida de vosos pais. Cobras, niñada de víboras. Como ides escapar da condena do inferno? Porque, ollade, eu mando vos profetas, sabios e letrados, a uns matarédelos e crucificarédelos, e a outros flaxelarédelos nas sinagogas, perseguíndoos de cidade en cidade. Así recaerá sobre vos todo o sangue inocente vertido na terra, desde o sangue de Abel, o xusto, ata o sangue de Zacarías, fillo de Baraquías, o que matastes entre o santuario e o altar.
Aseguróvos que todos estes crimes recaerán sobre esta xeración. Will come upon this generation. Xerusalén, Xerusalén, que matas os profetas e apedras os que che son enviados. Cantas veces quixen aconchegar os teus fillos, como a galiña aconchega os seus pitiños baixo as súas ás, e non quixeches. You who kill the prophets and stone those sent to you. How often I have longed to gather your children together, as a hen gathers her chicks under her wings, but you are not willing. Pois mirade, a vosa casa fica desolada. Your house is left to you desolate. E asegurovos que xa non me volveredes ver desde agora ata que digades, bendito o que ven no nome do Señor. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Saiu Xesús do templo e, segundo ia camiñando, acercáronselle os discípulos e sinaláronlle as construcións do templo. El díxolles, vedes todo isto? Pois eu asegurovos que se derrubará ata que non quede pedra sobre pedra. I tell you the truth. Not one stone here will be left on another. Every one will be thrown down. Estando el sentado no monte das Oliveiras, achegáronselle os seus discípulos, preguntándolle en privado, anda, dinos cando van pasar estas cousas, e cal será o sinal da túa chegada e da fin do mundo. When will this happen? And what will be the sign of your coming and of the end of the age? Respondeulle Xesús, estade atentos para que ninguén vos desoriente. Moitos virán dicindo, eu son o Mesías, In my name, e desnortarán a moita xente. and will deceive many. Cando oiades falar de guerras ou de rumores de guerra, coidadiño con alarmarvos, pois teñen que vir, pero aínda non será a fin. That you are not alarmed. Such things must happen, but the end is still to come. Ergueráse pobo contra pobo, reino contra reino, haberá fame e terremotos en diversos lugares. There will be famines and earthquakes in various places. E todo isto non será máis co comezo das dores. Of birth pains. Daquela entregaránvos as torturas, mataránvos e odiaránvos todos os povos por causa miña. To be persecuted and put to death. And you will be hated by all nations because of me. Entón moitos fallarán na fe, traizoaránse uns a outros e aborreceránse mutuamente. Turn away from the faith. And will betray and hate each other. Aparecerán moitos falsos profetas, enganando a moita xente. Appear and deceive many people. E, ao crecer a maldade, arrefriarase o amor da maioría. The love of most will grow cold. Pero o que persevere ata o final, salvarase. Be saved.
Proclamarase esta boa nova do reino en todas partes para dar testemuño a todos os povos. Entón será a fin. E cando vexades que a abominación da desolación, anunciada polo profeta Daniel, está no lugar santo, entenda o ben o lector. Entón quen este en Xudea que fuxa ao monte? Quen estea na azotea que non baixe á casa nin para coller cousa ningunha? E quen estea na leira que non volva atrás a pola capa? Hai das que estean embarazadas ou criando naqueles días. Rogade para que a vosa fuxida non cadre no inverno, nin nun sábado. Porque haberá unha gran angustia, como non a houbo desde o principio do mundo, nin nunca máis a haberá. E, de non se abreviaren aqueles días, ninguén sairía con vida, pero por mor dos elixidos han ser abreviados. Se entón vos dixer alguén, mirade, velaquí está o Mesías, ou alí o está, non lle fagades caso. Pois aparecerán falsos mesías e falsos profetas, que farán grandes sinais e prodixios para desorientar a xente e, se fose posible, incluso os mesmos elixidos. Mirade que quedades avisados. E se vos dixer alguén, mirade, está no deserto, non saiades, mirade, está agachado na casa, non fagades caso. Pois, como o lóstrego sae do oriente resplandecendo ata o occidente, así será cando veña o Fillo do home. Onde estea o cadáver amoréanse os buitres. Inmediatamente despois da calamidade daqueles días, o sol hase escurecer, a lúa deixará de aluar, as estrelas caerán do ceo e as potencias celestiais abalarán. Entón aparecerá o sinal do Fillo do home no ceo. E todas as razas da terra daránse golpes no peito, vendo chegar o Fillo do home enriba das nubes, con moito poder e gloria. Enviará os seus anxos cunha grande trompeta, para reuniren os elixidos desde os 4 ventos, de cabo a cabo do mundo. Aprendede da figueira esta comparanza, cando reverdecen as súas polas e agroman as súas follas, botades de conta que o verán está preto. Así tamén vós, cando vexades que pasan estas cousas, caede na conta de que está pretiño, á porta. Asegurovos que non pasará esta xeración sen que antes suceda todo isto. O ceo e máis a terra pasarán, pero as miñas palabras non pasarán. En canto o día aquel e a hora, ninguén sabe nada, nin os anxos do ceo, nin o Fillo, só o Pai. Como nos tempos de Noé, así pasará cando veña o Fillo do home. Antes do diluvio comían, bebían e casaban ata o día que Noé entrou na arca. E de nada se decataron ata que veu o diluvio e os enguliu a todos. O mesmo pasará cando veña o Fillo do home. Entón estarán 2 homes no agro, levarán a un e deixarán o outro. Estarán 2 mulleres moendo no muiño, levarán unha e deixarán a outra. Vixiade, porque non sabedes nada do día no que virá o voso Señor. Entendede o ben, se soubese o dono da casa a que hora vai chegar o ladrón, estaría á espreita e non permitiría que lle asaltasen a casa. Así tamén, estade vos preparados, porque na hora menos pensada preséntase o Fillo do home. Quen é o criado fiel e prudente, a quen o Señor encargou o cuidado de dar de comer a servidume no seu debido tempo?
Ditoso o criado aquel a quen o seu amo, cando chegue, o atope cumprindo coa súa tarefa. Tende por seguro que lle encomendará toda a súa facenda. Pero se aquel mal empregado di para sí, o meu amo aínda non ven para agora. Empeza a burar nos seus compañeiros, comendo e bebendo cos borrachos. O día menos pensado e a hora máis imprevista chega o amo. E bótao fora, cos hipócritas, alí será o pranto e máis o triscar dos dentes. Entón o reino dos ceos parecerase a 10 mociñas que, collendo os seus candís, saíron recibir o noivo. 5 eran parvas e 5 asisadas. As parvas colleron os candís pero non os encheron de aceite. As asisadas, en troques, cos candís levaron tamén as aceiteiras cheas. Como o noivo tardaba, pegoulles o sono e botaron unha durmidela. Alá pola media noite oíuse berrar, veña, que chega o noivo, ide o recibir. Erguéronse todas aquelas mociñas e prepararon os candís. Entón dixéronlles as parvas ás asisadas, dádenos un chisco de aceite, que os nosos candís esmorecen. Responderon as asisadas, non vai a ser que non chegue para vós e para nós, mellor será que vaiades á tenda e que o merquedes. No intre que elas ían mercalo, chegou o noivo, e as que estaban preparadas entraron con el no banquete de bodas, e pechouse a porta. Mais tarde chegaron as outras mociñas chamando, Señor, Señor, ábrenos. Pero el respondeulles, asegurovos que non vos coñezo. Vixiade, logo, xa que non sabedes nin o día nin a hora. Si, é tamén como un home que, tendo que saír de viaxe, chamou polos seus criados e deulles o coidado da súa facenda. A un deulle 5 talentos, a outro 2 e a outro 1, a cada quen segundo a súa capacidade, despois marchou. De seguida, o que recibira 5 talentos foi negociar con eles e gañou outros 5. Do mesmo xeito o que recibira 2, gañou outros 2. Pero o que recibira 1 foi cavar un burato na terra e escondeu os cartos do seu amo. Ao cabo de moito tempo chegou o señor daqueles criados, pedíndolles contas. Chegou o que recibira 5 talentos e presentoulle outros 5 dicindo, Señor, 5 talentos me entregaches, velaquí outros 5 que gañei. Díxolle o señor, ben, criado fiel e cumpridor, xa que fuches fiel no pouco, poñereite á fronte do moito, pasa a gozar da festa do teu señor. Chegou o que recibira 2 talentos e dixo, Señor, 2 talentos me entregaches, velaquí outros 2 que gañei. E díxolle o señor, ben, criado fiel e cumpridor, xa que fuches fiel no pouco, poñereite á fronte do moito, pasa a gozar da festa do teu señor. Chegou tamén o que recibira 1 talento e díxolle, Señor, sei moi ben que es un home duro, que seituras onde non sementaches e recolles onde non botas. Por iso collín medo, e fun agachar na terra o teu talento, aquí tes o que é teu. Pero o señor respondeulle, malcriado, lacazán. Con que sabías que sego onde non semento e recollo onde non boto? Pois poñías os meus cartos no banco e, así, cando eu volvese, podía coller os cartos e máis os intereses.
received it back with interest. Así que quitadelle o talento e dádelle o que ten 10. Give it to the one who has the 10 talents. Porque o que ten, háselle dar e abondo, pero o que non ten, aínda o que ten selle a quitar. And he will have an abundance. Whoever does not have even what he has will be taken from him. E o criado inútil botádeo fora á escuridade, onde será o pranto e máis o renxer dos Where there'll dentes. be weeping and gnashing of teeth. Cando veña o Fillo do Home na súa gloria e todos os anxos con el, sentará no seu trono glorioso. He will sit on his throne in heavenly glory. Diante del xuntaránse todas as nacións, e separará uns dos outros, como xebra o pastor as ovellas das cabras. Separates the sheep from the goats, E poñerá as ovellas á súa dereita e as cabras á súa esquerda. and the goats on his left. Entón dirá o rei aos da súa dereita: Vinde, benditos do meu Pai, recibide a herdanza do reino preparado para vós desde a creación do mundo. Take your inheritance, the kingdom prepared for you since the creation of the world. Porque tiven fame e destesme de comer, tiven sede e destesme de beber, fun forasteiro e acolléstesme. I was thirsty, and you gave me something to drink. I was a stranger, and you invited me in. Estiven espido e vestístesme, enfermo e visitástesme, estiven na cadea e viñéstesme ver. I was in prison, and you came to visit me. Entón preguntaránlle os xustos: Señor, cando te vimos famento e che demos de comer, ou sedento e che demos de beber? Or thirsty, and give you something to drink. Cando te vimos forasteiro e te acollemos, ou espido e te vestimos? Needing clothes and clothe you. Cando te vimos enfermo unha cadea e te visitamos? Sick or in prison, and go to visit you. O rei contestaralles: Asegurovos que canto fixestes cun destes irmáns meus máis pequenos fixéstelo comigo. Whatever you did for one of the least of these brothers of mine, you did for me. E diralles logo os da súa esquerda: Arredade de min, malditos, ide para o lume eterno preparado para o Satán e para os seus anxos. On his left, depart from me. You are cursed into the eternal fire prepared for the devil and his angels. Porque tiven fame e non me destes de comer, tiven sede e non me destes de beber. You gave me nothing to eat, and I was thirsty, and you gave me nothing to drink. Fun forasteiro e non me acollestes, estiven espido e non me vestistes, enfermo e na cadea e non me visitastes. I was sick and in prison, and you did not look after me. Eles replicaránlle: Señor, cando te vimos famento ou sedento, forasteiro ou espido, enfermo ou na cadea e non che acudimos. Or a stranger, or needing clothes, or sick, or in prison, and did not help you. El responderalles: Asegurovos que canto deixastes de facerlle a un destes máis pequenos, deixastes de mo facer a min. Whatever you did not do for one of the least of these, you did not do for me. Daquela irán estes o castigo eterno, e os xustos á vida eterna. To eternal punishment. But the righteous to eternal life. Cando Xesús rematou este discurso, díxolles aos seus discípulos: He said to his disciples, Xa sabedes que pasado mañá é a Pascua e van entregar o Fillo do Home para que o crucifiquen. And the Son of Man will be handed over to be crucified.
Entón reuníronse os sumos sacerdotes e máis os senadores do pobo no pazo do sumo sacerdote chamado Caifás. whose name was Caiaphas, E ordenaron prender a Xesús a traizón e matalo. in some sly way, and kill him. Pero dicían, durante a festa non, para que non se arme un rebumbio cando hai aquí tanta xente. Estando Xesús en Betania na casa de Simón o Gafo, Known as Simon the leper, achegouse a él unha muller cun frasco de alabastro cheo dun perfume moi caro, e untoulle a cabeza mentres estaba recostado á mesa. his head as he was reclining at the table. Ao veren aquilo, os discípulos indignáronse dicindo, pero, a que ven este estrago? They asked. Podíase vender por moitos cartos e dar hielos aos pobres. Xesús, decatándose, díxolles, porque molestades a esa muller. Ben está o que fixo comigo. Os pobres sempre os tendes convosco, pero a min non sempre me teredes. Unxindo con este perfume o meu corpo, preparoume para a sepultura. E asegurouvos que ondequeira que se anuncie a boa nova, polo mundo enteiro, falarase, para a honra dela, do que acaba de facer. Entón foi un dos 12, chamado Xudas Iscariote, onde os sumos sacerdotes e díxolles, canto me dades se volo entrego? Eles acordaron darlle 30 moedas de prata. So they counted out for him 30 silver coins. E desde entón andaba buscando o momento axeitado para llelo entregar. Hand him over. No primeiro día dos ácimos os discípulos fóronlle preguntar a Xesús, onde queres que che preparemos a cea pascual? Where do you want us to make preparations for you to eat the Passover? El respondeu, ide á cidade, á casa de fulano e dicídelle, o mestre di, o momento está preto, vou celebrar a Pascua cos meus discípulos na túa casa. Is near. I am going to celebrate the Passover with my disciples at your house. Os discípulos fixeron tal como Xesús lles mandara e prepararon a Pascua. And prepared the Passover. Chegado o solpor, púxose á mesa cos 12. Jesus was reclining at the table with the 12. E mentres ceaban díxolles, asegurovos que un de vós me vai entregar. Moi tristes empezaron a preguntarlle un por un, non serei eu, Señor. One after the other. Surely not I, Lord.
El respondeu, un que meteu comigo a man no prato, es entregarame. His hand into the bowl with me will betray me. O fillo do home vaise, como está escrito del, pero hai daquel que entrega ao fillo do home. Mais lle valía non nacer. But woe to that man who betrays the Son of Man. It would be better for him if he had not been born. Entón Xudas, o que o ía entregar, preguntoulle, non serei eu, mestre? Respondeulle, tío dixeches. Jesus answered, Yes, it is you. Mentres estaban a comer, Xesús colleu pan e, dando grazas, partiuno e deu-llelo aos seus discípulos, dicindo, tomade e comede, isto é o meu corpo. Take and eat. This is my body. E collendo unha copa, dando grazas, deu-llela dicindo, bebede todos dela. offered it to them, saying, Drink from it, all of you. Que isto é o meu sangue, o sangue da alianza, vertido por todos para o perdón dos pecados. E asegurovos que desde agora non volverei beber este produto da viña ata o día que o beba, no viño, convosco no reino do meu Pai. Despois de cantaren os salmos, saíron para o monte das Oliveiras. of Olives. Entón díxolle Xesús, esta noite todos ides tropezar na vosa fe por causa miña, conforme está escrito, ferirei o pastor e dispersaranse as ovellas do rabaño. Pero cando resucite irei diante de vos a Galilea. Replicoulle Pedro, aínda que todos tropecen pola túa causa, eu sí que non tropezarei. I never will. Respondeulle Xesús, pois ti ten por seguro que esta mesma noite, antes de que cante o galo, hasme negar 3 veces. You will disown me 3 times. Díxolle Pedro, aínda que teña que morrer contigo, endexamais non te negarei. E o mesmo dixeron todos os discípulos. And all the other disciples said the same.
Entón chegou Xesús cos seus discípulos a un terreo chamado Xetsemaní e díxolles: Sentade aquí, mentres eu vou orar. Sit here while I go over there and pray. E, levando consigo a Pedro e máis os dous fillos do Zebedeo, empezou a poñerse triste e a sentirse fondamente angustiado. E díxolles: Moro de tristura, quedade aquí e vixiade comigo. Soul is overwhelmed with sorrow to the point of death. Stay here and keep watch with me. E avantando un pouco, caeu rostro en terra, mentres rogaba: Meu Pai, se é posible, arreda de min este cáliz. Pero non se faga o que eu quero, senón o que queres ti. My Father, if it is possible, may this cup be taken from me. Yet not as I will, but as you will. E, volvendo onde os discípulos, atopounos durmindo. Díxolle a Pedro: Non puidestes velar comigo nin tan sequera unha hora. Watch with me for 1 hour. He asked Peter. Estade á espreita e orade, para que non entredes na tentación. O espírito está disposto, pero a carne é débil. The spirit is willing, but the body is weak. E arredándose de novo, por segunda vez púxose a orar dicindo: Meu Pai, se este cáliz non pode pasar sen que eu o beba, fágase a túa vontade. My Father. If it is not possible for this cup to be taken away unless I drink it, may your will be done. E, volvendo de novo, atopounos tombados, porque lles caían os ollos co sono. Eyes were heavy. Deixounos e arredouse de novo, e púxose a orar por terceira vez, repetindo as mesmas palabras. Saying the same thing. Despois volveu onde os seus discípulos e díxolles: Con que aínda dormides e descansades. Pois sabede que xa chega a hora e o Fillo do home vai ser entregado nas mans dos pecadores. Look, the hour is near.
Veña, erguédevos e vayámonos, que xa está aquí o que me vai entregar. Aínda estaba falando cando chegou Xudas, un dos 12, acompañado dun tropel de xente con espadas e paus, mandada polos sumos sacerdotes e polos senadores do pobo. O traidor déralles esta contrasinal, a quen eu lle dea un bico, ese é, prendédeo. The one I kiss is the man. Arrest him. De seguida achegouse a Xesús e díxolle, Saúde, mestre. E bicouno. Greetings, Rabbi. And kissed him. Xesús respondeulle, amigo, e para isto viñeches. Entón, adiantáronse, botáronlle a man enriba a Xesús e prendérono. Pero un dos que estaba con Xesús, botando man á súa espada, desenvainouna, e feriu ao criado do sumo sacerdote, rabenándolle unha orella. Pero Xesús díxolle, volve a espada ao seu sitio, pois todos os que levan espada pola espada perecerán. Sei que pensas que non podo acudir a meu pai. El poñería a miña disposición, agora mesmiño, máis de 12 lexións de anxos. Pero, como se ían entón cumprir as escrituras, que din que ten que suceder así? En aquela hora díxolle a xente, saístes prenderme con paus e espadas, como se fose un bandido. A diario estiven sentado no templo ensinando e non me prendestes. Pero todo isto pasa para que se cumpra o que escribiron os profetas. Entón todos os discípulos fuxiron, abandonando. Disciples deserted him and fled. Os que prenderon a Xesús levárono á casa de Caifás, o sumo sacerdote, onde estaban reunidos os letrados e máis os senadores. Pedro seguiuno de lonxe ata o patio do sumo sacerdote e, entrando dentro, sentou cos criados para ver como acababa todo aquilo. Os sumos sacerdotes e máis o Sanedrín teimaban por encontrar algún falso testemuño contra Xesús para o poderen condenar á morte. Pero non o atopaban por moitas falsas testemuñas que comparecían. Ao fin, viñeron dúas. Que dicían, este afirmou, podo destruir o templo de Deus e reconstruílo en 3 días. Entón ergueuse o sumo sacerdote e díxolle, non respondes nada. Que é o que estes testemuñan contra ti? Pero Xesús calaba, e o sumo sacerdote dixo,
conxúrote polo Deus vivo que me digas se ti es o Mesías, o Fillo de Deus. I charge you under oath by the living God. Tell us if you are the Christ, the Son of God. Xesús contestou, ti o dixeches. E dígovos máis, a partir de agora ides ver como o Fillo do home senta á dereita do Todopoderoso e ven entre as nubes do ceo. Daquela o sumo sacerdote, rachando os vestidos, exclamou que necesidade temos de testemunhas. Vos mesmos oístes a blasfemia. Why do we need any more witnesses? Look, now you have heard the blasphemy. Que vos parece? Eles responderon, é culpable, merece a morte. Entón cuspíronlle na cara e uns deronlle unhas trompadas, outros zorregábanlle. Dicindo, Cristo, ora, adiviña quen che pegou. Pedro estaba sentado fora, no patio. Acercouse a él unha criada e díxolle, ti tamén andabas con Xesús o Galileo. El negouno diante de todos, non sei de que me falas. I don't know what you're talking about, he said. Ao saír cara ao portalón viuno outra criada e díxolles aos que estaban ali, este andaba con Xesús de Nazaret. De novo volveu el negalo con xuramento, non coñezo a ese home. I don't know the man. De alí a un pouco achegáronse os presentes, dicíndolle a Pedro, si, ti tamén es deles, descóbrete a túa mesma fala. Entón el empezou a maldicir e a xurar que non coñezo a ese home. E coa mesma cantou o galo. Pedro, acordándose das palabras que dixera Xesús, antes de que cante o galo hasme negar 3 veces, saíu para fora e chorou amargamente. Disown me 3 times. And he went outside and wept bitterly. Ao raiar o día, todos os sumos sacerdotes e máis os senadores do pobo celebraron consello contra Xesús para condenalo á morte. Amarrárono e fóronlle entregar a Pilato, o gobernador. Entón Xudas, o traidor, ao ver que o condenaran, cheo de remordementos, devolveulles as 30 moedas de prata aos sumos sacerdotes e máis aos senadores. Dicindo, pequei entregando a morte a un inocente. Eles contestaron, e a nós que nos contas? Alá ti. Innocent blood. What is that to us? They replied. That's your responsibility. El, quindando as moedas no templo, marchou e foixe a forcar. Os sumos sacerdotes, apañando as moedas, dixeron, non é lícito botalas no peto das ofrendas, xa que son prezo de sangue.
Entón, despois de deliberar, compraron con elas o agro do oleiro para enterrar nelos forasteiros. Por iso, aquel agro chámase aínda hoxe o agro do sangue. Cumpriuse así o que deixara escrito o profeta Xeremías, colleron as 30 moedas de prata, prezo co que taxaran a un home, pois esa era a taxa que poñían os fillos de Israel. Pagando así o agro do oleiro, tal como mo mandara o Señor. Compareceu Xesús ante o gobernador que lle preguntou: «Esti o rei dos xudeus?» Xesús contestou: «Ti o dis». Yes, it is as you say. Jesus replied, E os cargos que lle facían os sumos sacerdotes e máis os senadores, non respondeu nada. Entón preguntoulle Pilato: «Sei ca non o es todo o que están testemuñando contra ti». Pero non respondeu a pregunta ningunha, deixando o gobernador moi estrañado. Resulta que pola festa tiña o costume de ceibar o preso que a xente lle pedise. Tiñan daquela un preso de moita sona chamado Xesús Barrabás. Pilato dirixiuse ao pobo reunido: «A quen queredes que vos solte, a Xesús Barrabás ou a Xesús, chamado Cristo?» Pois el ben sabía que llo entregaran por envexa. Mentres estaba sentado no tribunal, a súa muller mandoulle a dicir: «Deixa en paz a ese xusto, que hoxe sufrín moito en soños por cousa del». Pero os sumos sacerdotes e máis os anciáns persuadiron á xente para que reclamasen a Barrabás e acabasen con Xesús. O gobernador insistiu: «A quen queredes que vos libere?» Eles dixeron: «A Barrabás». Díxolles Pilato: «E que fago eu con Xesús, chamado Cristo?» E responderon todos: «Que o crucifiquen». El replicou: «Pero, que mal fixo?» Pero eles berraban máis forte dicindo: «Que o crucifiquen». Vendo Pilato que non conseguía nada, senón que, pola contra, o barullo ía a máis, tomou auga e lavou as mans diante de todos dicindo: «Alá vós, eu non son responsable deste sangue». Todo o pobo respondeu dicindo: «Pois que recaia o seu sangue sobre nós e sobre nosos fillos». Entón soltoulles a Barrabás e a Xesús, despois de o mandar azoutar, entregouno para que o crucificasen. But he had Jesus flogged and handed him over to be crucified. Os soldados do gobernador levaron a Xesús ao pretorio e reuniron toda a compañía.
Espírono, botáronlle enriba un manto escarlata. E, trenzando unha coroa de espiños, puxéronlla na cabeza, e na man dereita unha cana. Axeonllándose diante del, dicíanlle moqueándose, Saúde, rei dos xudeus. Cuspíanlle e coa canivela dábanlle xostregadas na cabeza. Despois de faceren riso del, quitáronlle o manto e puxéronlle a súa roupa e quitárono para fora para o crucificar. O saíren atoparon un home de Cirene, chamado Simón, e obrigárono a levar a cruz de Xesús. Cando chegaron a un lugar chamado Gólgota, que quere dicir lugar da caveira. Déronlle de beber viño mesturado con fel. Xesús probouno, pero non o quixo beber. Crucificárono e repartiron entre eles a roupa botando a sorteo. Despois sentaron alí a ter conta del. Puxéronlle tamén enriba da cabeza un escrito co motivo da condena, este é Xesús, o rei dos xudeus. Tamén crucificaron con el dous bandidos, un á dereita e outro á esquerda. Os que pasaban por alí insultábano, abaneando a cabeza. E dicindo, vaites, vaites, o que destrúe o templo e o reconstrúe en 3 días. Ora, sálvate a ti mesmo e baixa da cruz, se es fillo de Deus. Save yourself. Come down from the cross. If you are the Son of God. Do mesmo xeito os sumos sacerdotes, burlándose del xunto cos letrados e senadores, dicíanlle: Salvou a outros, pero non se pode salvar a si mesmo. É o rei de Israel. Que baixe agora da cruz e creremos nel. Confía en Deus, pois que o salve agora, se é que de verdade o quere. Ben que dixo, son fillo de Deus. Tamén o aldraxaban os bandidos que estaban crucificados con el. Chegado o mediodía, a escuridade cubriu a terra ata as 2:15 da tarde. En esa hora Xesús berrou moi forte dicindo, Elí, Elí lema sabactani. Isto é, meu Deus, por que me abandonaches? Which means, my God, why have you forsaken me? E algúns dos que estaban alí, oindo aquilo, comentaban, este chama a Elías. Inmediatamente un deles foi correndo coller unha esponxa con vinagre, espetándoa nunha cana, deulle de beber. Pero os demais dicían, deixade, a ver se ven Elías salvalo.
Pero Xesús, dando de novo un grande berro, entregou a alma. He gave up his spirit. Entón o veo do santuario rachouse en dous de arriba a baixo. Tremeu a terra, as rochas fenderon. E abríronse os sepulcros. Moitos corpos dos santos que estaban mortos resucitaron. E despois que el resucitou saíron dos sepulcros, entraron na cidade santa e aparecéronselles a moitos. O centurión e máis os que con el gardaban a Xesús, vendo o terremoto e todo o que pasaba, dixeron aterrados, verdadeiramente este era o Fillo de Deus. Surely he was the Son of God. Había alí, mirando desde lonxe, moitas mulleres que seguiran a Xesús desde Galilea para servilo. Jesus from Galilee to care for his needs. Entre elas estaba María Magdalena, María a nai de Santiago e máis de Xosé, e a nai dos fillos do Zebedeo. And the mother of Zebedee's sons. A tardiña chegou un home rico de Arimatea chamado Xosé, que tamén era discípulo de Xesús. Named Joseph, who had himself become a disciple of Jesus. Foi onda Pilato e pediulle o corpo de Xesús. Pilato mandou que llo entregasen. And Pilate ordered that it be given to him. Collendo o corpo envolveuno nunha saba limpa. Wrapped it in a clean linen cloth. E puxo no seu propio sepulcro novo, que tiña cavado nunha rocha, e facendo rodar unha grande lousa na entrada do sepulcro, foise. In front of the entrance to the tomb, and went away. Estaban alí María Magdalena e máis a outra María, sentadas fronte ao sepulcro. O outro día, pasado o día da preparación, os sumos sacerdotes e máis os fariseos foron xuntos onda Pilato. Pharisees went to Pilate. E dixéronlle, Señor, lembramos que aquel enredante, cando estaba vivo, dixo, resucitarei despois de 3 días. Así que manda que vixíen o sepulcro ata o terceiro día, non vai a ser que cheguen os discípulos e o rouben e que lle digan á xente, resucitou de entre os mortos. E así a derradeira impostura sería peor que a primeira. Díxolles Pilato, tendes a garda, ide e vixiádeo como mellor saibades. Go make the tomb as secure as you know how. Eles foron e selaron a lousa, asegurando a vixilancia do sepulcro coa garda. On the stone, and posting a guard. Pasado o sábado, na alborada do primeiro día da semana, María Magdalena e máis a outra María foron visitar o sepulcro. They went to look at the tomb. Entón produciuse un grande terremoto, xa que o anxo do Señor, baixando do ceo, removeu a lousa e sentou en riba dela. Rolled back the stone and sat on it. Tiña o aspecto dun relampo e o seu vestido era branco como a neve. Os gardas tremeron co medo, ficando como mortos. Mais o anxo díxolles ás mulleres, non teñades medo, ben sei que buscades a Xesús o crucificado. Non está aquí, resucitou tal como dixera. Vinde ver o sitio onde estaba.
E ide axiña dicirlles aos seus discípulos, resucitou dentre os mortos e vai diante de vos para Galilea, alí o veredes. Iso é o que vos tiña que dicir. There you will see him. Now I have told you. Elas marcharon do sepulcro con toda a presa, con temor pero cheas de gozo, e correron para llelo comunicaren aos seus discípulos. Entón Xesús saíulles ao encontro dicindo, alegrádevos. Elas, achegándose, abrazáronlle os pés e prostráronse ante él. They came to him, clasped his feet and worshipped him. Xesús díxolles, non teñades medo, ide avisar a meus irmáns de que marchen para Galilea, que alí me verán. Go and tell my brothers to go to Galilee. There they will see me. Mentres elas ían, algúns da garda foran á cidade para informaren aos sumos sacerdotes de canto acontecera. Everything that had happened. Eles, reuníndose cos senadores, acordaron darlles unha boa presa de cartos aos soldados. Encargándolles, vos dicide, os seus discípulos fórono roubar de noite, mentres nós durmiamos. E, se o gobernador chega a saber algo, xa o convenceremos nós, sacándovos do apuro. Eles, collendo os cartos, fixeron tal como lles mandara. E así correu este rumor entre os xudeus ata o día de hoxe. Among the Jews to this very day. Os 11 discípulos fóronse para Galilea ao monte onde Xesús os citara. To the mountain where Jesus had told them to go. E vendo, prostráronse ante él, aínda que algúns dubidaban. But some doubted. Xesús, achegándose, díxolles, deuseme todo o poder no ceo e máis na terra. In heaven and on earth has been given to me. Ide, pois, e facede discípulos meus a todos os povos, bautizándoos no nome do Pai e do Fillo e do Espírito Santo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Ensinándolles a gardar canto vos mandei. Asegurovos que eu estarei sempre convosco ata a fin do mundo. And surely I am with you always, to the very end of the age. Am.